Ben, vamos a dar comenzo a sesión ordinaria deste pleno deste 2 de novembro de 2021 que, aínda que xa no mes de novembro, corresponde ao pleno ordinario do mes de outubro. Pleno ordinario que ten os seguintes puntos na orde do día. Aprobación da acta da sesión anterior. Temos a acta do 4 do 10 deste ano, 2021. Non sei se teñen algún comentario que facer a mesma, se non procedemos á súa votación. Non hai ninguna petición, ningún comentario, polo tanto, votamos. Votos a favor de aprobar a acta. Queda aprobada por unanimidade. Por outra parte, no apartado de actividade de control, dou conta dos decretos emitidos desde a última sesión plenaria. Así mesmo, dou conta dos acordos adoptados na Xunta de Goberno local por delegación. Tamén dou conta da solicitud de concesión das subvencións outorgadas pola Diputación de Pontevedra Plan Concellos 2021. Damos conta do expediente 155/2021 da acción de conta do período medio de pago e morosidade do terceiro trimestre 2021. E, por último, dou conta da execución do orzamento do primeiro, segundo e terceiro trimestre 2021. Toda esta documentación que obra no expediente deste pleno e que está á súa disposición. Pasamos, polo tanto, á parte resolutiva, donde o primeiro punto recolle o expediente 2840/2021, ditame da proposta de depuración contable 2021. Ten a palabra o señor secretario. Gracias, señor alcalde. Dase conta do ditame da Comisión Especial de Contas sacado na sesión do 26 do 10 de 2021. Depuración contable, modificación de saldos iniciais, orzamentos pechados por erros ou omisións contables. Visto expediente tramitado para a modificación de saldos iniciais de orzamentos pechados por erros, omisións contables, contas non orzamentarias e outras, e co obxeto de que os libros e documentos contables e as magnitudes económico-financeiras que deles se infiren sexan fiel reflexo da realidade, visto informe da intervención e da tesourería no que se pon de manifesto erros contables detectados no orzamento pechado 2020, así como as causas xustificativas para a súa corrección, se propón a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar a rectificación dos saldos iniciais que a continuación se indican polos motivos que constan no expediente. Consta aí na proposta de acordo o detalle dos saldos. Así mesmo, do balance se reflectirá na conta PXC 142, provisión a largo plazo para responsabilidades polo importe de 1.654,68 o aval constituído polo Concello do Grove en favor de Portos de Pontevedra. Segundo, sendo expediente que se aproba firme executivo sen máis trámite, deberás introducir na contabilidade da corporación os axustes derivados do mesmo con efectos contables do 1/1/2021. Despois de someter a proposta a consideración da Comisión Especial de Contas, ditaminouse favorablemente por 4 votos a favor dos grupos municipais do PSDG-PSOE, Partido Popular e 2 abstencións dos grupos municipais de Esquerda Unida e Bloque Nacionalista Galego. Moitas gracias. Moitas gracias. Como acaban de escoitar, teremos aquí un acordo realmente técnico, contable, que se explicou na Comisión Informativa de Contas na semana pasada, e o que ven é, como ben indica o propio título, a depuración contable de determinadas partidas e contas da contabilidade municipal que se levan arrastrando os seus saldos desde fai moitísimo tempo e corresponde xa pois a depuración contable das mesmas. Non sei se teñen algunha cuestión que tratar en este punto. Se non, procedemos á súa votación. Non habendo ninguna solicitud de intervención, procedemos a votar o punto número 1, expediente 2840/2021, ditamen de proposta de depuración contable 2021. Votos a favor? Abstencións? Queda aprobado por maioría. Pasamos entón ao punto número 2, expediente 3161/2021, ditamen da moción conxunta de Esquerda Unida, PSDG, PSOE e BNG en defensa da atención primaria
e apoio á manifestación da plataforma SOS Sanidade Pública o 14 de novembro en Santiago. Ten a palabra o señor secretario. Muchas gracias. Dase conta do ditame da Comisión Informativa Xeral do 26 de 2021, moción presentada por Esquerda Unida e despois conxunta en defensa da atención primaria e apoio á manifestación da plataforma SOS Sanidade Pública. Dase conta do extracto da parte resolutiva, que sería, primeiro, o Pleno do Concello do Grove mostra o seu apoio á manifestación que a plataforma SOS Sanidade Pública de Galicia convoca para o vindeiro domingo 14 de novembro ás 12 horas en Santiago de Compostela baixo o lema Salvemos a atención primaria. Segundo, instar o Goberno municipal a poñer a disposición das veciñas e veciños do Grove uns autobuses gratuitos para asistir á citada manifestación, xestionando o propio Concello as reservas dos plazos. Terceiro, instar a Xunta de Galiza a que garantice a asistencia sanitaria presencial coa cobertura de todos os traballadores sanitarios necesarios no Centro de Saúde do Grove, tanto na atención primaria como no punto de atención continuada. Cuarto, instar a Xunta de Galiza a que, previa posta dos terreos a disposición por parte do Concello, execute de inmediato a construcción dun novo centro de saúde en O Grove. Logo de someter a proposta conxunta a consideración da Comisión Informativa Xeral, dictaminouse favorablemente por unanimidade dos membros presentes. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Como acaban de escoitar, bueno, é unha moción conxunta presentada por os tres grupos municipales, Esquerda Unida, BNG e PSDG-PSOE. Certo é que en primeira instancia foi unha moción presentada por Esquerda Unida, posteriormente unha moción presentada polo BNG e finalmente na comisión acórdase a presentación conxunta, de tal xeito que lle cederei primeiro a palabra ao voceiro de Esquerda Unida e despois ao do BNG para a defensa da mesma moción. Así que, señor Otero, ten vostede. Ben, boas tardes, noites a todos e a todos. Vou ler a parte expositiva da moción que tiñamos presentada para logo dar paso ao resto dos compañeiros. Antes da pandemia da COVID, a atención primaria xa atravesaba unha profunda crise estrutural, con déficit de profesionais pola falta de adecuación dos cadros de persoal ás necesidades da poboación, a non renovación de xubilacións, baixas e vacacións e as demoras e masificación da asistencia, como consecuencia dos recortes nos orzamentos aplicados polos sucesivos gobernos do Partido Popular. Na actualidade, os orzamentos na atención primaria apenas supoñen un 12% do orzamento sanitario total, que é evidentemente insuficiente e é urxente incrementalo. Durante a pandemia, en atención primaria priorizouse a atención telefónica sobre a presencial, o que impediu o acceso dos docentes aos centros sanitarios e reduciuse o aforo das salas de agarda, obrigándoos a facer cola fora dos centros de saúde. Suspendeuse a realización de probas e controis de saúde periódicos, sobre todo en pacientes con patologías crónicas. Estas medidas para evitar a transmisión están tendo consecuencias negativas na calidade da atención que reciben as e os cidadáns, entre elas o atraso no diagnóstico de patologías como as tumorais. Hoxe temos agardas de máis de 10-12 días para recibir atención médica de forma telefónica no centro de saúde, que poden chegar a un mes para as consultas presenciais, o que non é comprendido pola cidadanía e orixina nela un sentimento de abandono e desprotección por parte do sistema sanitario público. O contacto e a relación médico-paciente constitúe o alicerce fundamental da atención primaria, polo que manter esta modalidade de consulta telefónica ou telemática como base da atención sanitaria supón unha enorme limitación da accesibilidade, racionalidade e calidade do modelo sanitario. Isto xera malestar social e profesional que vai en aumento, con deterioro da imaxe do sistema sanitario público. Durante os meses de confinamento, as traballadoras e traballadores da sanidade pública recibiron o recoñecemento e a gratitude da cidadanía ao labor desenvolvido en durísimas condicións. Este recoñecemento habría a esperanza de que, tras o estado de alarma sanitaria, o Sergas impulsaría medidas e reformas para mellorar e fortalecer esta primeira liña asistencial, tal como recomendan as sociedades científicas, agentes sociais e sindicais. Lamentablemente, a realidade é ben distinta e a cidadanía atopamos a mesma precariedade anterior acrecentada por unha atención baseada en primar consultas telefónicas sobre as presenciais e con restriccións de acceso ao centro de saúde.
Hai que recuperar a atención presencial e o acceso aos centros o antes posible, para evitar un maior deterioro do propio sistema e empeorar os datos da saúde da poboación. As barreiras de acceso á atención primaria favorecen a privatización coa correspondente fuxida das persoas con maior capacidade económica aos seguros privados. Na actualidade xa supón un 20% da poboación. E a desprotección das persoas con menos recursos. En consecuencia, un aumento da falta de equidade. Para reverter esta situación é necesario a apertura dos centros de saúde con consultas 100% presenciais como única maneira de garantir a igualdade de oportunidades á poboación nun entorno seguro que manteñan as medidas higiénicas e sanitarias, máscaras e distancia de seguridade. Reapertura de todos os consultorios existentes e que foron pechados pola pandemia da COVID-19. Mellorar a accesibilidade acabando coa lista de espera, co desdobramento das consultas e incremento de persoal para a súa atención, limitando as consultas telefónicas ou telemáticas a actividades complementarias, que non limiten ou interfiran a necesaria relación persoal e presencial entre traballadores e traballadoras da atención primaria e a poboación, e que non siga discriminando aínda máis as persoas maiores ou con dificultade de acceso no manexo das novas tecnoloxías. Incrementar de maneira urxente o orzamento sanitario destinado á atención primaria. O obxectivo sería acadar o 25% en 5 anos. Contratar e acabar coa precariedade laboral do persoal, poñendo en marcha un plan de mellora da atención primaria, que volva a avaliar os equipos multidisciplinares para dar cobertura ás necesidades da saúde da poboación. Dende a plataforma SOS Sanidade Pública de Galicia consideran que é urxente un cambio de política sanitaria da Xunta que poña en marcha medidas extraordinarias e urxentes, polo que exixen aos Sergas e ao Goberno galego a recuperación da accesibilidade aos centros asistenciais, atención 100% presencial xa, incremento do cadro persoal nos centros de saúde de Galicia, repoñer a xerencia de atención primaria que eliminaron como forma de organización específica da área e orzamento propio e non dependente do hospital de referencia. A Xunta de Galicia do señor Núñez Feixóo é a única responsable do deterioro da atención primaria en beneficio da sanidade privada. Se non facemos unha forte presión social e profesional para conseguir cambios de calado, a nova realidade post-pandemia pode deteriorar ainda máis a situación que vivimos padecendo dende hai moito tempo. A plataforma SOS Sanidade Pública de Galicia, tras o traballo que están a realizar as plataformas en defensa da sanidade pública nos ámbitos locais, convocan unha manifestación o domingo 14 de novembro ás 12 horas en Santiago de Compostela, baixo o lema Salvemos a atención primaria, para reverter esta situación. Por todo o anteriormente exposto e polo que os grupos municipais de Esquerda Unida, PSOE e BNG someten a consideración do público do Pleno a adopción dos acordos que xa leu o señor secretario. Únicamente dicir que, que é importantísimo que os veciñas e veciños do Grove acudan a esta manifestación. Lógicamente damos por feito que xa se van a poñer a disposición esos autobuses que se piden na moción, xa que se suma tamén o Goberno. A situación que estamos padecendo no Centro de Saúde do Grove, a verdad que é vergonzosa nos últimos anos, con falta de facultativos, agravada ainda máis nestes últimos tempos, e ainda agravada ainda máis, ainda se cabe, coa falta de persoal de urxencias. Nas últimas semanas vimos nas redes sociais como veciños se queixaban de que tiñan que acudir a Pontevedra ou ao altar para poder facer uso desa urxencia. Mesmo este domingo unha compañera tuvo que desplazarse tamén ao altar por falta dun facultativo no centro de saúde. Entón é importantísimo animar a toda a veciñanza que vai ao vindeiro 14 a Santiago a pelexar por unha sanidade de atención primaria de calidade. Nada máis por agora. Gracias. Moitas gracias, señor Torres. Ben, boas noites a todos. Dende hai anos, a nosa vila ven reclamando unha atención sanitaria digna no noso concello, pero lonxe de mellorar, vemos como todos os recortes nos orzamentos da Xunta para a Sanidade levaron á non sustitución do persoal sanitario que se xubilaba, que enfermaba, que colle vacacións, etc. A isto súmase a falta de mantemento no actual centro de saúde, que fai que este nun estado lamentable e totalmente inaccesible para a veciñanza. Actualmente, coa pandemia do COVID-19, todo se veu empeorado ao restringir ao máximo as consultas presenciais e trasladar todo o sistema a unha atención telefónica e dificilmente xestionable polos nosos maiores, que son os que sofren maiores achaques pola idade e que precisan o contacto directo co médico de cabeceira.
Dende o BNG seguiremos loitando como levamos facendo tantos anos porque os impostos de toda a veciñanza paga obrigatoriamente sexan destinados nunha parte xusta e razoable á atención sanitaria pública e de calidade e a unhas infraestructuras dignas para o século no que vivimos. Quedou demostrado nestes anos que a sanidade é a nosa prioridade. Sen saúde sobra o resto. Foi polo que visitamos a Xunta de Galicia e o Parlamento Galego varias veces para trasladarlle directamente os problemas do Grove. Mobilizamos ás veciñas e veciños a asinar por unha atención sanitaria digna e toda esa forza trasladouse a todas as administracións implicadas. Pero non imos parar, porque mentres a cidadanía de Grove non teña a atención sanitaria necesaria e de calidade, dende o Bloque Nacionalista Galego seguiremos actuando para que no menor tempo posible esa atención sexa unha realidade. Como se indicou, tanto Esquerda Unida como BNG presentamos cada en súa moción que se fusionaron na moción e puntos de acordo que agora estamos a debater. É obvio que ao Partido Popular non lle interesa adherirse a esta moción cando eles son os principais causantes da desfeita e deterioro da sanidade pública para beneficio da sanidade privada. O noso pobo tivo que aturar a neglixencia que é deixar o centro de saúde cun só médico, e non nun caso puntual, senón en varias ocasións. Como poden pretender no Partido Popular que as veciñas e veciños do Grove estén con eles se tratan así a noso pobo? Dirán que é así en todos os concellos, pero déixenme que lles diga que mal de moitos consuelo de tontos. Os representantes de cada concello teñen que loitar polos servizos que se dan no seu concello. Nós, como representantes da veciñanza do Grove, imos defender onde faga falla unha sanidade pública e de calidade no pobo do Grove. E a veciñanza díxolle moi claro ao señor Feijóo e ao Partido Popular nestas últimas eleccións ao Parlamento Galego. O Bloque Nacionalista Galego gañou as eleccións no Concello do Grove. E díxollo tan claro que este venres o señor Feijóo anunciou un novo plan de infraestructuras da Xunta, que inclúe na fase 1 a construción dun novo centro de saúde para o Grove. Pero claro, isto trae unha letra pequena. El mesmo recoñeceu que o proceso de tramitación destas obras pode ser lento, posto que ás veces os concellos non teñen parcela e teñen que expropiar, ou que a teñen, pero non está calificada para estas edificacións. Polo tanto, señor Cacabelos, a pelota está no seu tellado. Ten a parcela que ten o concello a calificación para esta edificación? Está traballando o concelleiro de Sanidade en mellorar o servizo sanitario no noso concello? Ou só está para explicar como colocar a máscara en pandemia e cobrar 10.000 euros brutos anuais? Porque ninguna moción de apoio a esta manifestación foi capaz de redactar en tempo e forma. En resumo, o Bloque Nacionalista Galego non é unha fachada. Defendemos a sanidade pública de corazón, está no noso ADN. E o vindeiro 14 de novembro agardamos a toda a veciñanza do Grove en Compostela para reclamar o que é de xustiza e de sentido común, unha atención sanitaria presencial e unha sanidade pública de calidade para o noso concello. Todas as asignaturas que presentamos na Xunta de Galicia e no Parlamento Galego están a dar os seus froitos. Polo tanto, non queda outra que seguir loitando polo que é xusto para o Grove. E o día 14 de novembro a forma de loitar é asistir á manifestación convocada por SOS Sanidade Pública en Santiago. Moitas gracias. Moitas gracias. Señor Caneda. Bueno, boas tardes a todos e a todas. Volvemos novamente ao día da marmota na situación de atención primaria no Grove, pero desta vez co agravante de que nos últimos anos, sobre todo nos últimos meses, a área que máis ten empeorado esa situación é precisamente a área de Pontevedra Norte. O problema é que, como non hai autocrítica, lonxe de facer propósito de emenda, a nosa xerencia só fai propósito de presionar hasta infinito e culpar os seus traballadores, tal como vemos nas acusacións máis ou menos veladas que se van verquendo na prensa día sí e día tamén nas últimas 2 semanas polas protestas que os propios traballadores da atención primaria están tendo pola súa situación. Está claro que o déficit de profesionais da medicina é un mal endémico de toda España, un mal que ven derivado da falta de previsión non de quen hoxe goberna, sino de quen gobernaba fai 10 e máis anos e foi avisado de que hoxe estaríamos a vivir se non se facía algo xa naquel momento. Xa que ese é o tempo que se tarda en formar hoxe en día a un médico de familia, 6 anos de carreira e 4 anos de especialidade, máis, normalmente un ano máis entre unha parte e outra para estudiar por examen de especialidades. Agora entrando as presas por exixir mires extraordinarias que tardan un mínimo de 5 anos en que as novas promocións vexan a luz e o aumento de plazas nas facultades que, como xa dixen, tardarían un mínimo de 10-11 anos.
E que podemos facer mentres tanto? Pois xusto o contrario do que se está a facer nesta área sanitaria. Por que digo isto? Primeiro, dase a casualidade de que non fai nin medio ano se tomou posesión das plazas ofertadas na OPE que se fixo no 2020 e poñendo o noso povo como exemplo, das 5 plazas que foron ofertadas, 4 de atención ordinaria, unha de PAC e unha de pediatría, só unha delas está hoxe en día ocupada pola persoa que é titular da plaza. Que pasou coas outras 4? Pois que se pediron excedencias e que todas elas foron aceptadas. Unha delas para continuar o seu posto na xerencia e os outros 3 para continuar traballando no hospital donde xa estaban traballando cando se presentaron a oposición. Curiosamente, acéptase todas co fundamento de isto é un outro posto de traballo que me gusta máis. Increíble, cando na xerencia foron interpelados sobre este, a súa resposta é que as excedencias tiñen que ser aceptadas sí ou sí. Só que eso non é verdade. As excedencias, tal e como nos pode verificar o noso secretario, teñen que estar moi ben fundamentadas e mesmo estando poden ser denegadas por necesidades de servicio. Necesitamos maiores necesidades de servicio que non temos persoal que sustitúa a quen pida excedencia? Ou é que esa frase só serve para obligar a quen sí está traballando no seu posto a aumentar a súa carga de traballo con parte dunha axenda que non é a súa e a negarlle os días de libre designación aos que legalmente teñen dereito e exixir que obligatoriamente teñas que cubrir un turno de 24 ou 17 horas de traballo sendo avisado con 24 horas de antelación? Pois así é. Poderían ser ter denegado? Por suposto. Por que non se fixo? Porque non debemos de esquecer que este é unha xerencia integrada de hospital e primaria e xa vemos que é o que prima según quen a dirixe. En segundo lugar, nos últimos anos asistimos a unha fuxida masiva dos novos especialistas que se forman nesta área, segundo eles mesmos porque ven como esta xerencia trata o persoal fixo e como trata os seus compañeros que remataron nos anos anteriores a especialidade e que están como persoal eventual. Miran para outras áreas, falan con outros compañeiros e, como é lóxico, van donde serán mellor tratados. E non estamos a falar dun grupo reducido, trátase de máis de 25 nos últimos 3 anos. Trátase de que dos 13 residentes que remataron a especialidade de Medicina Familiar e Comunitaria no presente ano, só 3 quedaron aquí. E algún deles xa se mos arrepentido e vai sair de aquí en canto poida. E como non facelo cando ven o que están vendo a diario, cando ven, por exemplo, que diante da situación que se deu nos últimos meses cos traballadores dos PAC, con guardias forzosas obligatorias a maiores, algunhas delas sen que se pasase o tempo legalmente estipulado para poder facelas, ou incumplindo os pactos que eles mesmos blanden para obligarnos a aumentar as horas no punto que di que teñen dereito a ter unha fin de semana libre cada mes, cando os traballadores pediron reunións conxuntas coa xerencia, nen eso se lles aceptou, hasta que saíron dos medios de prensa queixándose dese trato e desa situación. Eso sí, cando nas reunións son interpelados por esta fuga de especialistas, non se sinten responsables porque, segundo eles, vanse por cuestións familiares, porque teñen as súas familias en outras áreas. Todos, 3/4 partes do total. E non hai especialistas de outras áreas que teñan a súa familia aquí? Ou os que teñen as súas familias aquí son máis desarraigados e non necesitan delas? Eso sí, nesas mesmas reunións, dísenos que non fagamos tanto barullo protestando na prensa, porque pola nosa situación eso espantaría os compañeiros de outras áreas que quixeran vir para aquí. Claro, os culpables da fuga dos últimos anos somos nós por protestar pola nosa situación nos últimos meses. Faltaría máis. E así van pasando os anos, e se chegamos a situacións como as que vivimos no Centro de Saúde do Grove fai 2 semanas, donde de 9 profesionais, 2 de pediatría e 7 de atención a adultos, só había 3 traballando. Ningún deles era o de pediatría. As situacións como a de fai uns sábados, donde non houbo médico nen de mañán, turno que correspondería a atención ordinaria, nen de tarde en atención de PAC, e todos os doentes tiveron que ser derivados ao PAC de Baltar. Segundo a doutora Ruti, que é a directora de procesos asistenciais, e a doutora Piñón, directora de atención primaria desta área, a continuidade da atención urxente nos PAC é irrenunciable, ainda que para conseguila se teña que exixir aos profesionais que traballen hasta reventar ou mesmo con ilegalidades. Eso sí, aquel día que o Grove quedou sen atención urxente presencial, o directivo de guardia, segundo pudemos saber, era a doutora Ruti, coa mesma titulación que este que lles fala. Pero non se dignou a vir traballar dando exemplo do que é esa irrenunciabilidade. Decía Orwell no seu libro de 1974, todos os animais somos iguais, pero algúns somos máis iguais que outros. Por certo, non penso nin responder a pregunta que me fixeron sobre o que fago como conselleiro de Sanidade. Pareceme bastante claro nos últimos anos o traballo que se fixo desde esta consellería e que esta vez foran os grupos de oposición que nos presenten unha moción e nos sumemos a ela. Enhoraboa por tela presentado. Moitas gracias, señora Castro. Moitas gracias, boas noites.
Dentro do Partido Popular vai por diante decir que no seu momento non decidimos non adherirnos a esta moción porque houve unha moción no caso do BNG, que é o que está arremetendo contra nós, que nos presentou a súa moción xusto no mesmo día, polo cual aquí se dixo que tiñamos que analizala porque non deu tempo, iso en primeiro lugar, pero vai por diante que por suposto vamos a apoiar esta moción, como sempre fixemos en cuestións de sanidade, polo menos dentro do Partido Popular do Grove. Creo que a nosa postura sempre estivo ben clara e vai a seguir estando clara para quen non a teña, non? Decir, pois miren, no ano 2019 a Xunta decidiu emprender un proceso de análise, reforma do modelo de atención primaria. Naquel momento tomou 3 iniciativas. Unha delas era aprobar un plan galego de atención primaria do 2019-2021 con unhas 200 medidas a curto e medio prazo e cunha dotación de 102 millóns que levou aparellada a creación de 331 prazas de novos profesionais. Unha segunda iniciativa era encargar a un grupo de expertos un documento estratégico con obxectivos de transformación a longo prazo e unha terceira iniciativa crear un órgano participativo que era un Consello Técnico de Atención Primaria. Por desgracia, estas 3 iniciativas tiveron unha interrupción chamada COVID-19, pero xa están reactivadas e a implantación, se fixeron a implantación de chamadas das xendas de calidade, o desenvolvemento dos planes locais de saúde, e hai algo que botamos a falta dentro do Partido Popular nesta moción que non se está incluindo e que tamén afecta seriamente o que son o problema de personal que temos, que lóxicamente é evidente neste concello, non? Nunca o puxemos en dúbida. E é concretamente que no caso da Xunta publicou ininterrumpidamente dentro de 2012 un novo decreto de oferta de emprego público cada ano, esgotando sempre a taxa máxima de reposición de efectivos autorizada en cada momento pola legislación básica do Estado, unha oferta total de 8.112 prazas nestes anos, priorizando ademais a convocatoria nas categorías que traballan en atención primaria. Sempre se cubriron todas as plazas de persoal sanitario que lle permitiu o goberno de España en cada momento, mentras que o actual goberno de España, conformado por partidos que levaban anos pedindo a supresión dos límites ás taxas de reposición de efectivos no eido sanitario, continúan a mantelas, impedindo a convocatoria estable das prazas e obrigando a cubrilas mediante interinidades ou contratos eventuais. Polo tanto, nesta moción habería que continuar ou facer algún apunte reiterando ao Goberno do Estado a necesidade de acreditación de máis unidades formativas, tal como se ten aprobado no ditame da Comisión de Reactivación do Parlamento de Galicia, a convocatoria de prazas extraordinarias de MIR destinadas a cubrir a carencia de especialistas en medicina de primaria, unha reclamación de moitas comunidades autónomas que o Ministerio ignora, e seguir solicitando a eliminación dos límites da taxa de reposición de efectivos, tamén reiteradamente solicitada a través de distintas iniciativas parlamentarias no Parlamento galego, e que permitiría ofertar, sen dúbida, moitas máis prazas nas próximas convocatorias anuais de ofertas públicas de emprego. Entón, aquí o Concello tamén ten unha competencia que todos sabemos que, nos gustaría que o alcalde non la aclarase. Somos conscientes ou somos coñecedores de que fai relativamente pouco tempo, non sei se cuestión de semanas, estiveron por aquí os técnicos da Xunta de Galicia para ver, digamos, a posibilidade de instalar o novo centro de saúde. Todos somos conscientes da necesidade que ten o noso centro de saúde, que todos sabemos que é dos anos 80, que ten unhas carencias importantes en temas de accesibilidade, en temas de instalacións e demais, e por parte da Xunta, como ben mencionaba un dos meus compañeiros, está previsto na fase 1, se presentou recentemente a construción dun novo centro no que se necesitan 3.127 metros cuadrados, pero aparentemente non hai un terreo que teña esa extensión. Agora non lo confirmará, espero, que o señor alcalde. Polo tanto, aquí toca que cada un asuma a súa responsabilidade e, lóxicamente, que todos sexamos conscientes de que, obviamente, isto é unha necesidade. Por eso o Partido Popular, insisto, estará sempre da man ou do lado dos veciños e atendendo, por suposto, a esa necesidade que hai neste centro de saúde. Nada máis, moitas gracias.
Moitas gracias. Bueno, si vou interveu o meu compañeiro, creo que foi claro, meridiano e co acerto que ele sempre suele ter na súa intervención. Vou a precisar a cuestión que me plantexa tanto BNG como PP do Centro de Saúde, a construción do Centro de Saúde no Grove, pero previamente dúas cuestións. Unha, eu lle diría ao voceiro do BNG que non erre o tiro. Non erre o tiro. E digolle por qué. Eu voulle contestar o tema do Centro de Saúde, pero desde logo as competencias dun concelleiro de Sanidade, cando a sanidade todos sabemos que depende e é competencia da Xunta de Galicia, donde o Concello do Grove non ten ningunha competencia no Centro de Saúde do Grove. Pero despois de ter pasado o que ten pasado este Concello, e xa sei que ningún dos presentes seguramente vai a recoñecer, pero eu podo garantizar, recoñecido por alcaldes e alcaldesas de outras vilas, recoñecido por medios de comunicación de outras vilas, da zona, perdón, da comarca, por veciños e veciñas do Grove e de moitas outras vilas, teño que dicirlles que o traballo feito este mandato polo Concelleiro de Sanidade é unha referencia. Unha referencia. O traballo feito polo Concelleiro daqui do Grove. E creo que o Grove foi punteiro en moitas das actuacións durante a pandemia gracias a que neste goberno participa e forma parte unha persona e un profesional como Javi Caneda. Senón, moito peor hubiéramos pasado. De tal xeito que creo que o BNG con esa pregunta que, como o meu compañeiro é moito máis elegante que a min e sabe moi ben onde está, creo que sinceramente o BNG erra o tiro. Non hai que apuntar aquí porque creo que está feito moitas máis actividades e actuacións das que correspondería a unha competencia municipal. Centro de Saúde do Grove. Fai 2 semanas estuvo o xerente da área sanitaria de Pontevedra Salnés e o director de inversións e proxectos dos Sergas, da Consellería de Sanidade para toda Galicia, que é un pouco o encargado de definir o proxecto arquitectónico, o proxecto edificatorio para a construción dun centro de saúde, polo tanto, de establecer o coste desa construcción. Estuveron aquí, estuvemos falando con eles, estuvemos unha reunión na sala de xuntas onde participou a compañeira Ángeles Domínguez, teniente alcalde, donde estuvo tamén presente o concelleiro de Sanidade Javier Caneda e o compañeiro Juan. Ademais estuvo o aparellador municipal e estuveron estas 2 persoas representando a Consellería de Sanidade. Estúvose falando primeiro na sala de xuntas sobre o papel, sobre o plan especial de dotacións e infraestructuras aprobadas na zona das Touzas e despois fomos a visitar o terreo. As conclusións que sacamos desa xuntanza, primeiro, tal como o propio secretario do Concello de Grove leva semanas en comunicación coa Consellería de Sanidade, estáse a discutir primeiro a titularidade dos terrenos. Nós partimos da base, despois de que o propio secretario do Concello de Grove revisara todo o expediente, que os terrenos para a construción do centro de saúde xa foron transferidos aos Sergas fai anos. Ahora mismo non teño a data, pero antes incluso do 2007, no primer mandato noso, e, se non me equivoco, estaba entre o 2002 e 2004. Aí hai un acordo plenario de cesións dos terreos a os Sergas. Ben, a partir de aí, digo, estas conversas entre os técnicos, o secretario do Concello de Grove e os técnicos dos Sergas, intercámbiase unha serie de información donde os Sergas, Consellería de Sanidade, nos reclama unha serie de documentación que require para cubrir o expediente e que realmente eses terrenos se trasladen e se cedan á Consellería de Sanidade. Por lo tanto, o primeiro paso, podíamoslo dicir, que está máis menos resolto. Hai que pedir unha certificación no Rexistro da Propiedade, unha certificación catastral e algún documento máis, pero está resolto. Cal é o problema? Cando o técnico, o director de proxectos, ven aquí e intercambia con o noso aparellador, o aparellador municipal, as necesidades urbanísticas, chega á conclusión de que escasamente o suelo que temos nas Touzas cubre a demanda 3.127
incluso algo máis, porque aquí o Concelleiro de Sanidade lle reclamou algunhas das cuestións que nós entendemos que o Centro de Saúde de Novo tería que cubrir e tería que recoller, como por exemplo o SPA. O SPA do Grove, que ahora mismo ten unhas instalacións precarias en Lordelo, nós defendemos que se incorpore as súas dependencias ao novo Centro de Saúde, e esa foi proposta do Concelleiro de Sanidade, Javi Caneda. Porque ademais viñéronos a presentar, digamos, o proxecto funcional. O proxecto funcional é as necesidades sanitarias que o novo Centro de Saúde do Grove necesita para o que les pensan que ten que ser a demanda de sanidade aquí no Grove. Proxecto funcional que, por certo, xa estaba redactado no ano 2009-2010, cando xa asignáramos un convenio eu mesmo na primeira etapa coa conselleira titular de Sanidade daquela época, todo aquilo quedou totalmente paralizado co cambio de goberno na Xunta de Galicia. Bueno, pois agora redactan un novo plan funcional donde, ademais das consultas, pois falan des diferentes necesidades. Todas esas necesidades, o director de proxectos di que, pola súa experiencia e polo que teñen feito en outras vilas, necesitamos en torno aos 3.500 metros edificables. E aí ven un pouco a discusión e ven un pouco a situación. Actualmente esa parcela ten 7.000 metros, 7.200 metros en total, dos cuales hai que restar algúns metros, en torno a uns 2.000 metros, para facer vial, para facer beirarrúas, para facer zona verde. Cal é o problema? O problema é que cando nós redactamos o Plan Especial de Infraestructuras, o que pedíamos era que, sendo un suelo rústico, a Xunta de Galicia, a través dese plan especial, aceptara as condicións urbanísticas que nos lle propoñíamos, que eran altura de 10 metros, é dicir, en términos urbanísticos, baixo máis 2 plantas, e aproveitamento de edificabilidade dun 0,85. Polo tanto, a través dese plan especial de infraestructuras, facerlle un tratamento especial a ese suelo, que era suelo rústico, e poder axeitar o equipamento, en este caso público, e en aquel momento eran o Centro de Saúde e o Centro de Día, a esas necesidades. Cal é o problema? O problema é que a Xunta de Galicia nos dixo que non, que eso era un suelo rústico e que, polo tanto, tiña que cumplir as condicións de suelo rústico. Aí abreuse un debate xurídico. Por que me pides un plan especial de infraestructuras para construir un suelo rústico coas condicións de suelo rústico? E vou ser redundante, si co suelo rústico xa se faría directamente. Fago un plan especial precisamente para intentar cambiar un pouco as condicións. Xurídicamente era o que defendía o anterior secretario do Concello do Grove, o que defendía a asesoría xurídica do Concello do Grove, e creo que hasta defende o actual secretario do Concello do Grove, en termos xerais. Se nos di que non, baixo ningún concepto, que o plan especial simplemente é para cumplir o trámite e facer o centro de saúde. Iso que significa? Que dos 7.000 metros, perdón, dos 5.000 metros útiles para edificar, solamente podemos aproveitar o 20% do suelo, 5 por 2, 10, 1.000 metros cuadrados, e solamente podemos cubrir 7 metros, planta baixa e unha. Eso significa 1.000 máis 1.000, 2.000 metros cuadrados, cando eles necesitan 3.500 metros cuadrados. E en esa situación nos atopamos a día de hoxe. Intentar darlle unha volta ao plan especial para ver de que xeito se pode cubrir. O director foi claro, o director de proxectos, a min se me dades 10 metros de altura me resolvedes o problema. 1.000 máis 1.000 máis 1.000, 3.000 metros, porque estou falando de números redondos, daba 3.500 metros. Claro, pero é algo que a Xunta non nos permite. Ben, o aparellador municipal dou unha solución que ahora mesmo está en estudio, que sería, porque hai unha parte do suelo pegada ao cemiterio que sí cumple as características de suelo urbano, e que aí estaríamos falando de uns 2.000 metros cuadrados, con un aproveitamento casi do 100% da parcela, tendríamos 6.000 metros, porque baixo, planta, máis 2. Pero, sinceramente, intentemos visualizar un pouco a situación. Cemiterio do Grove, na parte nova, terreno das Touzas, donde antes o centro de saúde vai no medio, donde hai un vial polo medio,
eso significaría pegar o centro de saúde ao cemiterio, non nos parece o mellor. E aparte o propio técnico e o xerente dixeron que a parcela era espectacular, unha parcela que lóxicamente hai que aproveitar, porque ademais coas características do suelo urbano dos 7.000 metros só habría que cederlle aos Sergas 4.000 metros e o Concello de Grove mantería a titularidade de 3.000 metros para a dotación pública. A grosso modo que lles estou explicando. Polo tanto, a decisión agora, hai dúas cuestións. Unha, esperar a aprobación definitiva do Pexón. Aprobando definitivamente o Pexón, isto se resolve urbanísticamente e a parcela das Touzas pasa a ser urbana con un 0,85 de edificabilidade, 10 metros de altura, polo tanto, planta baixa, primeira e segunda, cumpliríamos as necesidades dos Sergas e o Concello de Grove incluso tería parcela aparte. O propio xerente e o propio director dixeron: e que expectativa tendes de aprobar un Pexón? E dicimos: home, está na man da Xunta de Galicia, nós temos aprobado provisionalmente, mandouse a Xunta nos mandou corrixir un par de informes, pero lóxicamente o trámite vai a seguir adiante. Nos confiamos, eu sei que son moi inocente, xa pido disculpas a todos, e ás veces son moi optimista, tamén pido disculpas a todos, pero un trámite normal de Pexón debería permitirnos que a metade, entre os 6 e 9 meses do ano que ven, ter aprobado definitivamente o Pexón. O a cual, tanto o xerente como o director dixeron: a nós nos vale de sobra. Por qué? Porque agora, é certo que o Grove, na área sanitaria de Pontevedra Sanlés, está na fase 1, hai fase 0, 1, 2, 3. A fase 0 son os centros de saúde, que xa teñen adxudicados cartos, o sea, xa se van a construir, e a fase 1 son os máis urxentes, os cales redactarían o proxecto construtivo no 2022 para dotalo económicamente no 2023. En calquer caso, se se pudera adiantar todo, a Xunta di que ten partida económica para construir e sacar a licitación no segundo semestre do ano o Centro de Saúde do Grove, e é un pouco a situación na que estamos agora. Por qué? Porque o propio director de proxectos estaba falando que a día de hoxe 3.500 metros cuadrados o coste de construción do Centro de Saúde do Grove estaríamos falando de uns 5 millóns de euros, que era o que falaba, que tamén nos advirteu, por certo, o Concello do Grove nos ten que ceder a parcela urbanizada, porque, claro, se non las pasades así, temos que gastarnos máis cartos en urbanizala e tampouco nos interesa. Bueno, esa é outra cuestión que ahora temos que levar adiante. E esta é un pouco a situación, ou modificar puntualmente o plan especial e ubicar o centro de saúde nun espacio que, se non lo permitiría, esperar para o Pexón. Pero quero chegar a unha conclusión que estas son decisións políticas lamentables. E eu non, bueno, o propio director tiña outra opinión, hai un debate xurídico ao respecto, pero que a través dun plan especial de infraestructuras tense aprobado un parador na Costa da Morte para compensar o que fora o tema do Prestige. Parador que vai escalonado nunha ladeira e que, se medimos da parte baixa a parte máis alta, creo que ten 7 plantas. E iso se fixo a través dun plan especial aprobado pola Xunta de Galicia, non? Xa non falo de iniciativas privadas feitas en un concello limítrofe con Vigo, destinado a áreas comerciales e deportivas, porque tampouco ven a conto. E aí se fixo incluso en suelo rústico con licencias directas, sin plan especial, tumbado fai pouco pola propia xusticia. É dicir, que ás veces parece que depende un pouco da situación, non? Nós creemos que o plan especial sí que tería cabida esa situación, e desde logo, se ten feito en outros espacios, se tería feito aquí, porque ademais defendemos que é un proxecto de equipamento público. Así pois, ahora mismo, como isto fai 2 semanas, nos trasladou todas esas condicións técnicas, o plan funcional, as necesidades de metros cuadrados que hasta ahora non tiñamos, e que, en definitiva, bueno, pois habrá que decidir si faise unha modificación puntual do plan especial, modificando un vial, de tal xeito que o terreno onde vai o vial se destine ao centro de saúde e o vial se faga en outro terreno,
ou esperar ao pexón para que urbanísticamente darlle todas as salidas que o Sergas nos traslada. En calquer caso, está totalmente garantizado, porque así nos lo dixo o xerente, que o Grove vai seguir estando estado 1 de necesidade, polo tanto, será no momento en que teñamos resolto a situación urbanística do Chan, será un centro de saúde prioritario na área sanitaria Pontevedra-Salnés. E en ese sentido, bueno, pues seguiremos traballando para nos próximos meses ofrecerlle ese terreo a Xunta de Galicia, porque xa tiñamos avanzado moito no trámite na cesión, e agora temos que darlle unha volta ás necesidades urbanísticas e de metros cuadrados que a propia Consellería de Sanidade nos reclama. Non sei se queren aportar algo máis ou debatir algo máis, vendo que todos os partidos políticos apoiamos esta moción. Cede a palabra ao señor Otero. Sí, nada, simplemente, bueno, indicar que a tasa de reposición no 2021 era do 100%, o sea que se pude haber feito máis contratos de médicos se se quería. E nada, que, bueno, agradecer o apoio tamén do Partido Popular a moción. Nada, o día 14, todos a Santiago a reivindicar unha sanidade, unha atención primaria de calidade e melloras para o noso concello, nada máis. Moi ben, moitas gracias. Non hai máis intervencións pedidas, polo tanto procedemos á votación do punto 2, expediente 3161/2021, ditame moción conxunta Esquerda Unida, PSG, PSOE e BNG en defensa da atención primaria e apoio á manifestación da plataforma SOS Sanidade Pública o 14 de novembro en Santiago. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao punto 3, expediente 3164/2021, ditame da moción de Esquerda Unida para a defensa dunha urxente reforma do financiamento local. Señor secretario, moitas gracias. Dase conta do ditame da Comisión Informativa Xeral, do 26 do 10 do 2021, moción de Esquerda Unida para a defensa dunha urxente reforma do financiamento local. A parte dispositiva é a seguinte. Primeiro, instar o Goberno do Estado a iniciar de maneira urxente a derrogación da Lei 27/2013 de racionalización e sustentabilidade da Administración Local do PP, aprobando unha nova normativa que conceda máis autonomía financeira ás entidades locais. Segundo, instar o Goberno do Estado a iniciar de maneira urxente a derrogación da Lei de Estabilidade Orzamentaria e Sustentabilidade Financeira 2/2012, por tratarse dunha legislación lesiva para a autonomía e suficiencia financeira local. Terceiro, instar o Goberno do Estado a cumprir o acordo entre a FEMP e o Ministerio de Facenda sobre a xestión directa dos fondos europeos de reconstrucción económica dos concellos e cabildos insulares, de polo menos o 15% total dos transferidos ao Estado español. Cuarto, instar o Goberno do Estado a levar a cabo as reformas legislativas necesarias para introducir de maneira ampla elementos de progresividade no conxunto de tributos en atención á capacidade económica do contribuinte. Quinto, instar o Goberno da Comunidade Autónoma de Galicia en cumprimento do mandato constitucional de suficiencia financeira das corporacións locais, e dado que hoxe asumen sen compensación alguna competencias claramente autonómicas, a pôr en marcha de maneira urxente iniciativas para abrir a participación dos concellos nos ingresos da comunidade autónoma, ingresos que deberán ser necesariamente incondicionais. Sexto, instar o Goberno do Estado a abordar as reformas necesarias no tocante á propiedade inmobiliaria, en tanto a base imponible fixado o territorio e a base nuclear da fiscalización local, cambiando o método de valoración dos inmobles para calcular a base imponible dunha forma máis real e poder aplicar criterios de progresividade. A aplicación do valor catastral demostrouse insuficiente e desigual. Aumentar a marxe de tipos de gravame aplicables para garantir maior autonomía aos concellos, regular os recargos sobre bens inmobles de uso residencial que se atopen desocupados con carácter permanente, vivendas baleiras, para que se poida aplicar con seguridade xurídica. Sétimo, instar o Goberno do Estado e as comunidades autónomas a realizar as reformas legislativas necesarias para dar un tratamento máis favorable á vivenda habitual,
fronte ás segundas vivendas, abrindo así a posibilidade de gravar os pisos turísticos como unha actividade económica e non residencial. Oitavo, instar ao Goberno do Estado a revisar os beneficios fiscais da Igrexa Católica no tocante aos tributos como o IBI. Noveno, instar ao Goberno do Estado a reforzar a participación das entidades locais nos ingresos do Estado, garantindo que as transferencias do Estado aos concellos cumpran uns compromisos sobre a súa evolución e revisión permanente, evitando as importantes desviacións, a volatilidade dos resultados definitivos que deron lugar a devolucións relevantes por parte dos municipios e deterioraron fortemente as súas capacidades orzamentarias en momentos de crisis aguda. Décimo, instar ao Goberno do Estado a que manteña o sistema de coparticipación nas grandes figuras tributarias, IRPF, IVA e impostos especiais, polo menos para as cidades, así como estudar a posibilidade de ceder a eses gobernos locais algunha forma de competencia normativa. Do mesmo modo, permitir que os concellos poidan incrementar os seus recursos establecendo recargas sobre a cota estatal do IRPF. Logo de someter a proposta a consideración da Comisión Informativa Xeral, ditaminouse favorablemente por un voto a favor do concelleiro do Grupo Municipal de Esquerda Unida e 6 abstencións dos concelleiros dos grupos municipais do PSDG, PSOE, PP e BNG. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Ten a palabra o señor Otero. Ben, paso a ler a exposición de motivos. Dende fai máis de 35 anos, os concellos do Estado español veñen reclamando unha solución xusta en materia de financiación, que se foi demorando dun modo inexplicable no tempo. Dende o inicio da democracia no noso país, todas as forzas políticas incluíron entre os seus eixos programáticos e compromisos electorais mellorar a financiación municipal. Nin o goberno do PP nin o do PSOE resolveron xamais o problema da financiación local, especialmente no último mandato do goberno do PP, cando unha serie de medidas austeras dos sucesivos executivos de Mariano Rajoy fixeron crónica a situación a aumentar a asfixia económica dos concellos e comunidades autónomas e o adelgazamento do público. A chegada do actual goberno de coalición, xunto cos acordos do programa de goberno análogos, constitúe unha oportunidade histórica para abordar plenamente as reformas que reclaman as entidades locais. No acordo, cítase textualmente que o goberno de coalición ampliará as competencias e capacidades dos gobernos locais, garantindo o respeto da autonomía local e fortalecendo o papel dos municipios como unidade territorial básica. Nesta mesma liña, derogaremos a Lei 27/2013 de racionalización e sustentabilidade da administración local do PP, aprobando unha nova normativa que concede aos municipios a capacidade de percibir uns tributos propios mínimos, sen prexuízo de outros que poidan ser recoñecidos pola legislación estatal e autonómica, e de dispor dos recursos derivados da participación dos ingresos do Estado. Esta cuestión debe ser prioritaria, polo tanto, para o goberno de coalición. É especialmente polo trascendental papel que xogaron os concellos na contención socioeconómica dos efectos causados pola crise sanitaria da COVID, cun esforzo inversor importante, asumindo competencias impropias e realizando esforzos encomiables para ampliar o escudo social para proteger as familias, bonificar as tasas á hostelería e ao comercio local ou garantizar os servicios básicos. Non é o caso do Grove, pero sí no resto do Estado. Xa antes da pandemia, os gobernos locais eran os entes políticos que prestaban e prestan servicios públicos esenciais dende a proximidade, amparados no principio constitucional de autonomía. Como tales, requiren dun sistema de financiación estable que garanta a cobertura das necesidades básicas dos cidadáns no marco das súas competencias, polo menos ao mesmo nivel que o resto dos gobernos territoriais. O sistema de financiación local debe combinar a presencia dun espacio fiscal propio que inclúa impostos propios e compartidos, tasas, precios públicos e, no seu caso, contribucións especiais que permitan aos gobernos locais exercer a súa autonomía e corresponsabilidade fiscal, cun conxunto de transferencias incondicionais, procedentes tanto da Administración Central como das Administracións Autonómicas, que cubran a brecha existente entre as necesidades de gasto estimadas con base ás competencias asumidas e a capacidade fiscal propia que emana das bases tributarias disponibles. A Federación Española de Municipios e Provincias sempre considerou como prioridade resolver o marco competente e de financiación dos concellos. Exemplo disso son as declaracións e resolucións, tanto as aprobadas no 12º pleno da FEM, compromiso coa financiación local, onde se fai un chamamento público para impulsar de maneira definitiva un compromiso de reforma das facendas locais, mediante o apoio a iniciativas como mellorar a financiación e xestión económica dos concellos, suprimindo as limitacións existentes ao destino do superávit local e as rigideces da regla de gasto, e sanear a situación de municipios en risco financiero,
como os acordos máis recentes de maiores transferencia de fondos de reconstrucción COVID do Estado aos concellos. O pasado 9 de setembro, a FEM reclamou incluso ao ministro de Política Territorial, Isabel Rodríguez, avanzar no novo modelo de financiación local, especialmente no contexto de políticas de reconstrucción económica e participación nos impostos das administracións públicas. Estes compromisos están sobre a mesa dende a redacción do informe da Comisión de Expertos para a revisión do modelo de financiación local, co que se deu cumprimento ao acordo do Consello de Ministros do 10 de febreiro de 2017, polo que se constituíu a citada comisión. Esta estivo formada por 5 expertos independientes designados polo Goberno do PP, ao fronte nese momento do Executivo, e outros 5 designados pola FEM. É necesario, por tanto, garantir o debate conxunto sobre a financiación autonómica local que permita abordar a necesaria financiación local dun modo global e cun modelo concertado entre o Goberno Central, Gobernos autonómicos e Concellos. Ben, os puntos de acordo son os que xa leu o señor secretario. Nada, pediría o apoio para esta proposta que o Goberno no que non participamos que avance xa nesta reforma. Xa se ten traído mocións neste senso nos últimos anos. Consideramos esencial, xa que os concellos ao final vense afogados económicamente, máis incluso en capacidade de facer calquera cuestión e máis competencias que non lle corresponden. E creo que incluso agora está a sentencia agora da plusvalía, moitos concellos acaban machorando. Aquí creo que, non sei se me equivoco, son 180.000 euros que creo que se recaudan. Non é moito, pero si é unha baixada importante que xa ten aquí. Entón, nada, pediría o apoio da corporación. Alguna intervención? Pois, sí, señor Torres. Nada, simplemente indicar o noso voto favorable a esta moción, indicando que é necesario xa unha financiación para os concellos básica de todas as administracións, así como a Deputación tamén ten o plan concellos, que todos os concellos saben canto van a recibir, tamén debería ser por parte do Estado e da Xunta de Galiza, a parte de outros impostos e tasas que teñen que recibir, nada máis. Moi ben, moitas gracias. Creo que non é a primeira vez que o digo públicamente en este pleno e en outros ámbitos. Sempre defendo que unha das grandes transicións que quedan pendentes na democracia é a revisión da administración local, polo tanto, e dentro da administración local, a financiación local, porque somos coñecedores e o vivimos día a día das dificultades que temos para cadrar un orzamento donde prácticamente estamos sempre intentando reducir gastos e moitas das veces eses gastos, ou a maioría das veces os gastos veñen de áreas donde ao final reducir gastos significa menos servicios aos veciños, porque estamos acollendo competencias, como se recolle, que non son nosas, asistencia a domicilio e algunhas outras máis. Este ano vamos a ver como acabamos, e miro a miña esquerda aquí a interventora, que creo que xa sonríe, como acabamos o ano debido ao incremento do coste da enerxía, que ainda que tiñamos previsto un lixeiro incremento, para nada o custo que levamos calculado a semana pasada, a mí me salía que no mes de setembro levamos gastado en enerxía todo o que gastamos o ano pasado, e ainda queda este último trimestre. Por lo tanto, a factura da enerxía no Concello de Grove este ano vai ser importante e seguramente supera en 150.000 euros o que nós tiñamos previsto. Quero dicir, estou explicando unha realidade que anticipo que este ano vai ser moi difícil pechar un ano con superávit. E non me extrañaría nada que fora o primeiro exercicio, polo menos desde que a mí me tocaron as responsabilidades de goberno, que pechemos un ano con déficit. E non miro para a interventora, porque entonces xa mellor escapamos todos. Porque ademais, ahora mismo temos outro problema, que os ingresos están minorando tamén. E este mesmo exercicio, por poñerles un exemplo,
Dous datos que non tiñamos cando se fixeron os presupostos: a subida tan brutal da enerxía eléctrica e esta sentenza das plusvalías que nos acaba xa solamente este ano, que tiñamos a previsión de 185.000, a tesorera nos comunicaba que hai 120.000 euros que non vamos a liquidar. Polo tanto, son 100 ou 120.000 euros, creo que algo máis, porque ainda que 185.000 era a previsión, este ano podíamos acabar en torno aos 250.000 euros de ingresos de plusvalías, que se van a quedar nos 85.000 liquidados no primeiro trimestre. Despois hubo que sacar a concurso a licitación da empresa que xestiona iso, asinouse fai unhas semanas o contrato, e a semana seguinte, sentencia eliminando as plusvalías. E eu non discuto que posiblemente para o ciudadano a plusvalía non sea o imposto do máis axitado. O que si reclamo é que o Estado, a Xunta de Galicia, nos teñen que compensar económicamente, porque estamos soportando moitos gastos e que cada vez temos nosos ingresos. A donde quero chegar? Estamos chegando a un límite onde non podemos seguir reducindo gastos, é inviable, porque xa hai unha serie de gastos. Do total des gastos, ao final, o 70% dos gastos, o 75% dos gastos do Concello do Grove están tasados: salarios, gastos fixos, gastos de mantemento, que son necesarios para que esta maquinaria que é o Concello do Grove móvase cada día, e a decisión que temos os concelleiros e concelleiras recae no 30%, e aí é onde temos que axustar. Moi difícil, non? Moi difícil. Polo tanto, eu apoiamos totalmente. Non sei se todas estas medidas que Esquerda Unida recolle nos acordos, pero sí está claro que a financiación local necesita unha revisión, e os concellos necesitamos máis ingresos. Non temos que seguir apretando o cinturón nos gastos, necesitamos máis ingresos, porque ademais, como recolle a propia moción, está demostrado que somos a entidade, a administración, que realmente executamos a realidade da política. Como digo sempre, todas as decisións que se toman en Madrid e en Santiago sempre sucede nun espacio, e ese espacio son as vilas. Chámese Grove, chámese Marín, chámese Santiago, chámese Madrid. Aí é onde realmente se executan todas as decisións políticas e toda a vida. E, polo tanto, somos a entidade que teñamos que ter unha financiación máis autónoma, e estamos moi collidos. En definitiva, nós vamos a apoiar esta financiación. Non sei se no carácter dos puntos que recolle a propia moción, pero sí no espírito que defende a mesma, que é: hai que sentarse a falar de financiamento local, e polo tanto hai que tomar unha serie de medidas de financiamento local. E compartimos outra: as grandes medidas que recolle a moción presentada por Esquerda Unida van na área dos ingresos e non na dos gastos. O que estamos a falar é que se necesita revisar as partidas de ingresos onde os concellos temos que ter máis participación nos montantes que se reparten. E remato, e outra apreciación máis, e con especial atención aos concellos de menos de 20.000 habitantes, porque sufrimos moitísimo máis a incapacidade de chegar a unhas fuentes de financiación que os concellos de máis de 20.000, e xa non falo das de 50.000 ou as grandes ciudades, teñen. Aí estamos moi limitados, e aí estamos sufrindo absolutamente todos os concellos, independentemente do color político. Ben, señor Otero, presenta vostede a moción, ten a última palabra. Sí, nada, agradecer o apoio, e nada, hai que abordar esa reforma, porque ao final, como dicir vostede, non? A administración local ao final é a entidade que está máis cercana aos veciños, e ten que ao final desenrolar todas as medidas que moitas veces non son competencias propias. No tema de plusvalías, a verdad que vai ser un pau. De feito, xa ya nos digo que presentaremos unha moción que tamén presentaremos en todo o Estado para intentar regular esa cuestión. Nada máis. Moitas gracias. Moitas gracias. Procedemos entonces a votar o punto 3, moción de Esquerda Unida para a defensa dunha urxente reforma do financiamento local. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao punto 4, expediente 3222/2021, ditamen da moción do BNG sobre o anteproxecto de lei de mellora da xestión do ciclo da auga. Señor secretario. Moitas
Moitas gracias, señor alcalde. Dase conta do ditame da Comisión Informativa Xeral do 26 de 10 do 2021 respecto da moción do BNG sobre o anteproxecto de lei de mellora da xestión do ciclo da auga. A parte dispositiva di o seguinte. Primeiro, instar a Xunta de Galiza a paralización da tramitación do anteproxecto de mellora do ciclo integral da auga e a elaboración dunha planificación integral da xestión do ciclo da auga en Galiza. Segundo, abrir un marco de negociación con todas as entidades implicadas na xestión do ciclo da auga para a elaboración desta planificación. Terceiro, instar a Xunta de Galiza a reclamar do Estado a competencia sobre a totalidade do sistema hidrolóxico na Galiza. Cuarto, instar a Mancomunidade do Salnés a que paralice a subida da taxa de abastecemento da auga ao Concello de Ogrove, mentras non se clarifique o expediente no que se baseou o cálculo da subida da taxa, así como que se finalizan as melloras de eficiencia enerxética que se están acometendo para establecer o custe real do servizo, así como que se recolla a execución da nova tubaxe para o Grove que se asegure e garante o abastecemento. Logo de someter a citada proposta a consideración da Comisión Informativa Xeral, esta ditaminou-na favorablemente por un voto a favor do concelleiro do Grupo Municipal do BNG e 6 abstencións dos concelleiros dos grupos municipais do PSDG, PSOE, Partido Popular e Izquierda Unida. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Torres. Ben, paso coa exposición de motivos da moción. Primeiro, a Xunta de Galiza está a tramitar un novo anteproxecto de lei de mellora do ciclo da auga. Este novo texto ven despois do seu fracaso ao intentar impoñer a coñecida como Sogama da Auga no ano 2019. O obxectivo deste anteproxecto de lei afástase moito do seu título, xa que nada do seu contido supón ningunha intervención na mellora da xestión do ciclo da auga por parte da Xunta de Galiza. Os obxectivos reais do mesmo poden resumirse en dous: incrementar de xeito importante a carga fiscal da Xunta en relación ao ciclo da auga aos concellos, ás entidades de xestión da auga e ás usuarias domésticas e asimiláveis, e derivar nas entidades locais, concellos e deputacións as súas obrigas e competencias. Segundo, dende a súa chegada á presidencia da Xunta en 2009, a actuación do goberno do PP en relación coa xestión integral do ciclo da auga caracterizouse pola ausencia de planificación e programación. Galiza non ten elaborado nesta altura de 2021 ningún plan de xestión integral do ciclo da auga no ámbito das competencias galegas. O goberno presidido polo señor Feijóo nin tan sequera cumpre coas obrigas legais establecidas en leis elaboradas por el mesmo. Así, non está elaborado o Plan Xeral de Abastecemento nin o Plan Xeral de Saneamento, pendentes dende a aprobación da Lei de Augas de 2010. Na responsabilidade da Xunta de Rexeneración e Saneamento Integral das Rías non se avanzou nada, estando a día de hoxe pendente de sancións da Unión Europea por incumprimento reiterado das súas obrigas en materia de depuración. No ano 2013, a Xunta asinou coa FEGAM o Pacto Local da Auga, que tiña como finalidades establecer os criterios tarifarios e de planificación hidráulica cos concellos, facendo referencia ao reparto dos fondos derivados dos ingresos polo canon da auga. Hoxe en día está todo por facer ou incumprido no referente a este Pacto da Auga, mentres a Xunta segue a impoñer impostos, taxas e obrigas aos concellos. Terceiro, a precaria situación da planificación e xestión da depuración por parte de Augas de Galicia fai que agora pretendan devolverlle esa responsabilidade aos concellos, 20 anos despois de declarala de interese xeral, utilizando a modificación e elaboración de novos marcos legais para esquivar as súas obrigas, mesmo usando mecanismos de presión impropios dun goberno democrático. Aqueles concellos que non acepten as condicións da Xunta non participarán dos investimentos en obras hidráulicas. Cuarto, nos últimos 12 anos, a Xunta de Galiza non ten dado ningún paso para ter a competencia sobre a totalidade do sistema hidrolóxico galego. A mellora e xestión efectiva do ciclo da auga en Galiza precisa dun impulso real a ter a competencia sobre a totalidade do sistema hidrolóxico galego e non só sobre a bacia de Galiza Costa, xa que o resto do sistema é de competencia estatal. Quinto, este anteproxecto de lei pretende incrementar o recadado polo canon da auga coa súa modificación establecendo unha nova cota e sancionando polas perdas nas redes de abastecemento ás entidades titulares. E fai isto sempre que por parte da Xunta se teña avanzado na planificación do abastecemento.
como se tratase dunha broma pesada, faino nun ano no que vimos como as empresas eléctricas baleiraban impunemente os encoros galegos para lucrarse da nosa auga. Sexto, o incremento do canon da auga como procedemento sancionador non é o único tributo que incrementa a Xunta. Así, transforma o coeficiente de vertedura en dous novos tributos, o canon de depuración e o canon de colectores. Incrementa o canon de depuración na fórmula de cálculo e introduce a obrigatoriedade de pago dos concellos do canon de depuración pola auga da choiva. Despois de anos de nula xestión por parte do Goberno galego do sistema de depuración e da escasa colaboración cos concellos na mellora da rede de saneamento, pretende obrigar os municipios a pagar pola depuración da auga da choiva nas edares que xestiona a Xunta. Con estes tres cambios fiscais, canon da auga, canon de depuración e canon de colectores, a Xunta multiplica por 3 a carga fiscal actual pola xestión do ciclo da auga, sen que isto supoña ningunha mellora na súa xestión por parte do Goberno galego. Sétimo, o anteproxecto introduce a creación por parte da Xunta de aglomeracións urbanas para depuración, establecendo unha serie de obrigas de planificación e control, sen ningunha obriga para a Xunta e sen ningunha capacidade de decisión para as entidades locais integrantes. Novamente, a Xunta sustitúe a súa ausencia de planificación pola recarga de novas obrigas sobre os concellos e ameazas de procedementos sancionadores para os mesmos. Oitavo, introduce condicións de financiamento e colaboración coas entidades locais en materia de abastecemento e saneamento arbitrarias, sen ter base nun estudo da realidade da xestión do ciclo da auga, sen ter en conta a capacidade económica dos municipios e sen incluir o esforzo orzamentario que levan feitos concellos nesta materia. Ademais, invade competencias de outras administracións ao pretender establecer mediante lei un sistema de financiamento a terzos, deputacións, concellos e Xunta, das infraestructuras hidráulicas nos concellos de menos de 20.000 habitantes. Compre lembrar que nos últimos anos a Xunta estivo recibindo fondos europeos para saneamento e depuración que foi incapaz de xestionar adecuadamente e que distribuiu no territorio de forma arbitraria e sin ninguna planificación que soportase os criterios de investimento. Noveno, o anteproxecto tamén introduce un canon de abastecemento para aquelas infraestructuras de abastecemento que xestiona a Xunta. Novamente, este canon non está acompañado de ningún estudo de costes e supón un importante incremento sobre o custe actual. A Xunta segue a introducir taxas nunha lei, evitando desta forma a capacidade de introducir cambios ou acordos por parte das entidades ás que presta o servizo. Hai no anteproxecto de lei unha confusión interesada entre convenio e relación contractual, pola prestación dun servizo que terían os concellos con Augas de Galicia como entidade empresarial. Décimo, a falta de interese por parte da Xunta de chegar a unha axeitada xestión do ciclo da auga tamén se pon de manifesto polo feito de ter exposto as suxestións este anteproxecto de lei durante o verán, conscientes das dificultades dos concellos para estudalo nesa época e da sociedade en xeral para poder coñecelo. Un interese real por resolver un problema tan grave para Galiza como a xestión do ciclo da auga precisa dunha actuación con altura de miras, con visión de país e con medidas reais para implicar a todos os actores involucrados na súa solución. Xunta, entidades locais, comunidades de augas, empresas, movimento asociativo e persoas usuarias. 11. A Mancomunidade do Salnés vende modificar a ordenanza fiscal reguladora da taxa de abastecemento de auga en alta aos concellos da Mancomunidade, sendo o Grove o máis afectado por consumir o 30% da auga do Salnés. O incremento que se lle repercutirá aos concellos será máis do 30%, supoñendo máis de 100.000 euros para os cidadáns do Grove. E aínda que se están realizando melloras nas instalacións, no expediente nada se di da nova tubaxe que garantiza o suministro aos nosos veciños. Dito expediente, no que se basea a subida da taxa, contén erros e afirmacións que faltan a verdade. En resumo, a Xunta de Galiza quere trasladar as súas propias obrigas ás demais administracións, nomeadamente aos concellos, e, polo tanto, trasladar as subidas dos custes do servizo da auga á veciñanza, que van ter que pagar máis polo mesmo servicio. Moitas gracias, señor Otero. Nada, simplemente indicar que vamos a apoiar a proposta. Lógicamente, volvemos ao que estábamos antes de competencias aos concellos sin solucións, e polo menos que se fagan esos anteproxectos que sexan consensuados e
e analizados por todos. Sobre a subida da Mancomunidade do Salnés, pois, nada, concordamos en que hai que tamén facer unha revisión dese cálculo para que a tasa sexa xusta e tamén se comprometan coa tubaxe, que, bueno, hai aprobado unha moción aquí tamén a instancia nosa para que se fixe esa tubaxe. Non sei como está tampouco o asunto. Nada máis. Vamos a ver, nós, respecto á moción presentada no BNG, certo que compartimos prácticamente toda, pero sí que non podemos compartir baixo ningún concepto a referencia que se fai no 11º punto da exposición de motivos, o que fai referencia concretamente á Mancomunidade de Salnés e a subida da taxa da abastecemento de agua, e máis concretamente non podemos compartir o acordo número 4, instar a Mancomunidade do Salnés a que paralice a subida da taxa de abastecemento de auga ao Concello do Grove mentres non se clarifica o expediente no que se baseou o cálculo da subida da taxa, así como se finalicen as melloras de eficiencia enerxética que se están acometendo para establecer o custe real do servicio, así como se recolle a execución da nova tubaxe do Grove. Vamos a ver, non podemos compartir isto, e de feito solicitamos ao BNG si considera oportuno para obter o apoio do Partido Socialista a retirada deste punto dos acordos, o punto 4, porque primeiro o Concello do Grove apoiou a subida da taxa de abastecemento de agua tanto na reunión executiva de todos os alcaldes como no pleno do Salnés. Estou falando o Partido Socialista. Na executiva, que é onde se acordan os puntos que despois van a pleno, a subida da taxa, sabendo e sendo todos coñecedores, alcaldes e alcaldesas ali presentes, do problema que nos vai a xerar respecto aos nosos veciños, aprobouse por unanimidade. Non sería coherente pola nosa parte votar hoxe en contra do que nos Salnés votamos a favor. Por lo tanto, non podemos apoiar. Fálase ademais de que, mentres non se clarifica o expediente no que se baseou o cálculo de subida da taxa, e no punto 11 tamén fan referencia ao mesmo, pero non aclaran cales son estas cuestións que non se aclararon. Por lo tanto, nós podemos entender que unha valoración que fai o BNG do Grove, que considera ou entende que ese informe non é correcto, pero foi feito polos técnicos e pola empresa que leva a xestión da agua, e que ven, aparte ven xustificado nunha cuestión moi simple, tan simple como que o que falaba antes, a factura de gasto enerxético da Mancomunidade do Salnés derivada da depuración da agua, do que estamos a falar, da planta de depuración da agua, pois ten subido nos 3 últimos meses máis do 100%, donde o Salnés estaba gastando unha media de 29.000, 30.000, 31.000 euros mes de gasto enerxético para derivado da depuración da agua. Resulta que as últimas 3 facturas veñen, se non me lembro mal, en torno aos 50 e pico mil, 70 e 75.000 euros. Por lo tanto, solamente en 3 meses quero recordar que xa eran 150.000 euros máis de coste. Como ben saben, a Mancomunidade do Salnés non ten ingresos propios máis aló do cobro da taxa da agua, da aportación que facemos aos concellos do Salnés á Mancomunidade e daquelas transferencias que podan obter pois por subvencións ou por participar en proxectos. E somos conscientes que, ademais no Grove, que si é certo que se recolle que somos o concello maior consumidor de agua de todo o Salnés, vai a supor un incremento no orzamento do ano que ven importantísimo, que lóxicamente vamos a ter que acometer con unha subida da taxa a nivel municipal, e que nos vai a xenerar un problema económico, porque posiblemente por razóns de tempo e de plazos non vamos a poder aprobar esa taxa en este exercicio, porque ainda non está en vigor a taxa do Salnés, e iso vai a supoñer que polo menos no primeiro semestre do ano que ven 12.000 euros a maiores
que pode supor a aplicación da taxa nova da auga da Mancomunidade do Salnés, 50.000 euros teña que asumilos o orzamento municipal de recursos propios, e os outros 50.000 entendemos que vamos a ter que presentar a este pleno unha proposta de subida de tasas, que xa lles adianto a todos, absolutamente a todos, para que non haxa dúbidas, que este goberno nas últimas das súas ideas sería esa mesma, e sabemos a polémica que vai xenerar e o malestar que vai xenerar, pero que isto é o que hai, non dá para máis. E sobre a tubaxe de agua, abastecemento de agua ao Grove, é unha cuestión que xa teño debatido moitísimo e que curiosamente contradice esta proposta de acordo co que o BNG defende no resto da moción. O BNG está defendendo a maior competencia, a maior investimento e a maior implicación da Xunta de Galicia en todo o ciclo da auga, que é o que mismamente reclamamos nós. Nós reclamamos que quen ten que acometer esa inversión da tubaxe ao Grove é a Xunta de Galicia, e en todo caso do xeito maioritario, se non é o 100%. A Mancomunidade do Salnés, como dicía antes, financiase de aportación dos concellos. A obra vai a 4 millóns de euros no proxecto presentado por Aguas de Galicia, 4 millóns de euros. Aguas de Galicia din que eles poñen o 33%, e o 66% restante pois que sexa Mancomunidade do Salnés. Eso significaría que cada concello, ou de media, porque iso vai dependendo dos consumos, pero estaríamos a falar que o que menos aporte este aportando 200.000 euros. Claro, dígalle vostede ao concello de Ribadumia que ten que aportar 200.000 euros para financiar a tubaxe de abastecemento de agua ao Grove. Un concello que non sei o orzamento que debe ter, 4 ou 5 millóns de euros, 200.000. Pois sinceramente nos está xerando un problema moi serio. Na última reunión que tuve coa conselleira de responsable desta competencia, Ecel Vázquez, subía a súa proposta entendendo un pouco, despois de moitos anos de intentar justificalo, que a Mancomunidade non ten recursos para acometer esa actuación, e parece ser, porque isto foi unha reunión, non hai nada por escrito, que a Xunta de Galicia incrementa e estaría disposta a financiar o 50% da obra. Aínda así quedan 2 millóns de euros pendientes de financiar. A Mancomunidade de Salnés non ten capacidade económica para financiar eso, polo tanto, e o Concello de Grove xa non é que non a teña, é que non pode. Porque todo o tramo do que estamos falando non vai polo termo municipal do Concello de Grove. O Grove non pode investir fora do Grove. A situación é complexa e é difícil, e é basicamente unha cuestión de competencia. Así pois, en resumidas contas, si se mantén a moción tal cal está redactada, nós vamos a votar en contra, porque non podemos nin coa abstención permitir que se recolla este punto 4, co cual estamos totalmente en contra. Estamos de acordo cos 10 puntos de exposición de motivos, do 1 ao 10, estamos a favor do punto de acordos do 1 ao 3, e se for así o votaríamos a favor, pero desde logo mantendo o punto número 4 non vamos a ir en contra das nosas decisións na Mancomunidade do Salnés, como calquera poderá entender. Así que, en resumidas contas, si se retira este punto 4 dos acordos, votaríamos a favor. Si se mantén o punto 4, nos vemos obligados a votar en contra. Señora Castro, ten a palabra. Moitas gracias. Bueno, indicar que o anteproxecto de lei de mellora de xestión do ciclo integral da auga aséntase sobre os principios acordados nas comisións do Pacto Local da Auga e dá resposta ás principais cuestións formuladas nestas xuntanzas. Trátase dun anteproxecto de lei que responde normalmente ao sentir maioritario dos alcaldes que de forma continua trasladan tanto ao personal de Augas de Galicia como á Consellería de Infraestructuras e Mobilidade. O documento foi obxecto de presentacións, de exames, de debates en diferentes foros, coa participación de profesionais expertos na xestión e representantes de distintas administracións afectadas e interesadas. Dende que o pasado 23 de xullo do 2021 se iniciou a tramitación, o
o anteproxecto de lei estivo a disposición do público no portal de transparencia da Xunta de Galicia e se ampliou en 2 ocasións o prazo establecido para a formulación de suxestións ata o 15 de setembro a primeira, a petición da FEGAN e outros 15 días máis dende o venres 24 de setembro ata o venres 8 de outubro. E atendendo ás peticións da FEGAN celebrouse tamén un webinario de presentación do anteproxecto. E tamén se celebrou unha mesa técnica de traballo a que se convocaron e asistiron o presidente, membros da Xunta de Portavoces da FEGAN, técnicos da mesma Federación de Municipios e das Deputacións Provinciais da Coruña, de Ourense e de Pontevedra, así como representantes das empresas explotadoras dos servicios da auga, onde se resolveron as dúbidas e avanzouse que varias das alegacións que ali se propoñían serían tidas en conta. E por que digo isto? Pois porque vostedes plantexan a moción como que é unha decisión unilateral da Xunta cando en realidad non é así. Eu penso que neste momento a vontade sempre foi de obter o máximo consenso posible, tendo en conta que numerosos alcaldes de diferentes cores políticas manifestaron a súa conformidade co impulso desta lei, non? E cabe destacar tamén que hai que puntualizar unha serie de cousas que mencionan aquí nesta moción, é que as medidas que establece a lei e que implican gasto para os concellos son deberes que en realidade xa teñen actualmente as entidades locais no marco da prestación dos servicios esenciais, non? Por lo tanto, non estamos inventando nada, e este tipo de medidas contribúe a eliminar deficiencias e sobrecustos nos sistemas de saneamento e de abastecemento. E decir tamén que a través do artigo 16 no réxime xeral de prestación de servicios non se está a impoñer ninguna función de coordinación distinta da que xa teñen atribuídas ás administracións pola súa legislación básica. Todo o texto legal procura o establecemento dun marco de colaboración entre administracións, unha colaboración que se articulará mediante convenios elaborados de forma axeitada para cada caso, conforme a situación na que se atopen as infraestructuras e os servicios que se van a prestar, e que requerirán, por suposto, da participación e da conformidade das administracións que os van a asinar. E no caso dos municipios de menos de 20.000 habitantes estableces unha fórmula xenérica, reparto dos investimentos a terzos. En calquer caso, a Xunta está disposta a estudiar propostas, como xa dixo, de fórmulas de financiamento, como ademais indicou o alcalde, no seu momento se propoñían a 3 partes e agora pois a Xunta estaría disposto a subir o 50% a súa aportación no que é o tema da tubaxe. E hai unha serie de cousas que quería matizar tamén, e é que se fala da creación de novos tributos, pero o certo é que o anteproxecto de lei non establece novos tributos, senón que reordena os existentes e, por suposto, determina que os ingrese quen presta o servicio, así como que non poida cobrarse 2 veces por un mesmo servicio. Entón, a sustitución do coeficiente de vertedura polo canon de xestión de depuradoras é unha modificación exclusivamente nominal, que ven a corrixir unha disfunción no concepto, no que se paga por verter, non se paga por verter, senón que se paga por depurar, tal e como obrigan as directivas europeas. Págase pola prestación dun servicio, e ata agora o coeficiente de vertido, aplicado únicamente para os usuarios dos municipios nos que Augas de Galicia explotaba a depuradora e que sustitúe a taxa de depuración municipal, seguía a estrutura do canon de auga. Por lo tanto, o Concello, neste caso, nesta lei tamén ten a potestade de adherirse ou non, ten a autonomía plena para decidir o que quere pôr en marcha. E o Concello ten e seguirá tendo a autonomía plena para decidir que tipo de prestación de servicio de auga quere establecer e que tipo de estrutura tarifaria quere poñer no seu Concello. Por lo tanto, pensamos que este anteproxecto de lei trata de dar resposta, como xa dixen, ao sentir maioritario dos concellos. É certo que temos unha necesidade imperiosa no noso Concello, eso ninguén o pon en dúbida, pero, insisto, cando a Xunta se mete
en estas cuestións non é de forma unilateral, senón que houve un consenso previo de distintas administracións na que participaron pois alcaldes de todo tipo de todos os partidos. Nada máis e moitas gracias. Moi ben. Señor Torres. Ben, non imos a retirar ningún punto da moción, posto que en todos eles se fala de subidas de impostos que ao final van a repercutir nos veciños e veciñas, e nós non imos ser cómplices de subida de ningún tipo de impostos á veciñanza. Por lo tanto, vais a manter a moción tal cual está. Moi ben, procedemos á votación entonces. Punto número 4, moción do BNG sobre o anteproxecto de lei de mellora e xestión do ciclo de agua. Votos a favor? Abstencións? En contra? Queda rexeitada por maioría. Pasamos ao punto número 5, expediente 3224/2021, ditamen da moción do BNG a proposta da Mesa pola Normalización Lingüística sobre a Lei Xeral de Comunicación Audiovisual. Señor secretario. Dase conta do ditame da Comisión Informativa Xeral do 26/10/2021 sobre a moción do BNG a proposta da Mesa pola Normalización Lingüística sobre a Lei Xeral de Comunicación Audiovisual. Despois incluirse fora do orde do día por razóns de urxencia, ditaminouse a seguinte proposta coa seguinte parte dispositiva. O Pleno do Concello do Grove acorda adherirse á iniciativa Xabarín do Parlamento de Galicia, publicada no BOP número 126 de 21 de 4 de 2021, e notificarlle este acordo á Secretaría de Estado de Telecomunicacións e a Xenda Digital da Vicepresidencia de Asuntos Económicos, así como a Dirección Xeral de RTVE. Despois de someter a citada proposta á consideración da Comisión Informativa Xeral, ditaminouse favorablemente por un voto a favor do concelleiro do Grupo Municipal do BNG e 6 abstencións dos concelleiros dos grupos municipais do PSDG, PSOE, PP e Esquerda Unida. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Torres, ten a palabra. Sí, paso directamente á exposición de motivos, posto que é unha moción da Mesa pola Normalización Lingüística. Plataformas de emisións de contidos audiovisuais como Netflix, HBO, Prime Video ou Movistar, ou incluso as canles generalistas con concesións públicas de televisión, emiten os seus contidos só en castelán, sen nen sequera contaren coa opción dobrada ou lexendada en galego que si ofertan para outras moitas linguas. Mesmo a canle pública estatal TVE, tamén financiada con diñeiro galego, só emite na nosa lingua 39 minutos sobre un total de 120 horas diarias. Até o momento, a legislación xeral audiovisual só estableceu porcentaxes obrigatorios de contidos mínimos e financiamento en castelán, o que limita o acceso a contidos en galegos, impide que a infancia e mocidade e o conxunto de público gocen dunha oferta máis ampla de series e filmes en galego e sitúa en inferioridade de condicións de financiamento ao sector audiovisual galego. Porén, esta situación pode mudar na nova Lei Xeral de Comunicación Audiovisual. En maio de 2021, o Parlamento de Galiza aprobaba por unanimidade a iniciativa popular Xabarín, impulsada pola Mesa pola Normalización Lingüística e avalada por máis de 33.000 sinaturas. Xa contemplaba algunhas medidas para corrixir esta situación, solicitando accións para que a nova Lei Xeral do Audiovisual recoñeza a pluralidade lingüística como principio básico, igualando contidos e porcentaxes mínimas en galego e castelán na dobraxe, lexendaxe e audiodescripcións, así como no financiamento anticipado de producións audiovisuais nas canles e plataformas de televisión lineais ou baixo demanda. Reclamar da Corporación de Radio e Televisión Española que emita todos os seus contidos con opcións dobradas ao galego, nomeadamente na programación da canle específica infantil e juvenil e nos contidos da súa app. Ben, esta é unha moción que presenta a Mesa pola Normalización Lingüística, que se está a presentar en todos os concellos galegos, saindo aprobada por unanimidade este venres no de Santiago de Compostela e tamén con anterioridade no Parlamento galego, como se dixo aquí na propia moción. Creo que tendo a sorte de nacer en Galiza e polo tanto dispoñer de 2 idiomas de forma nativa, coido que debemos poder facer a nosa vida en calquera dos nosos idiomas de forma indistinta
e nas novas tecnoloxías e audiovisual non pode ser menos. Agardo contar co apoio de todos os grupos para a aprobación desta moción. Moi ben, moitas gracias. Alguna intervención, señor Otero? Nada, simplemente indicar que conta co apoio da Esquerda Unida, como xa temos dito, todo o que sea difundir e potenciar a nosa lingua sempre vai contar con o noso apoio, pero nada, imagino que saldrá adiante esta proposta con apoio unánime, igual que suceder no resto dos concellos. Nada máis. Moi ben, moitas gracias. Sí, nós tamén vamos a votar a favor. Alguna intervención máis? No, sí. Señora Castro. No rompa que está sí. No, decir que tamén imos a apoiar esta moción. Entendemos que a opción que temos que defender todos non é outra que promocionar e apoiar o sector audiovisual galego en galego e polo tanto pois estamos de acordo co que aquí se propón. Moitas gracias, señor Torres. Por nada, agradecer os apoios a esta moción por parte de Esquerda Unida, PSOE e PP. Sen máis, pois, ir a súa votación. Moi ben, gracias. Procedemos á votación. Punto 5, moción do BNG, proposta da Mesa pola normalización lingüística sobre a Lei Xeral de Comunicación Audiovisual. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Non habendo mocións de urxencia, pasamos ao punto E, rogos e preguntas. Solicito a todos os concelleiros e concelleiras que queran trasladar rogos e preguntas ao Goberno, soliciten a palabra e, como sempre, faremos por orden. Señor Otero. Ben, teño uns pouquiños. Non son moitos esta vez, non sei. Bueno, creo que esta semana pasada vimos na prensa o tema dos veciños sobre na rúa Xesteiriña, sobre o camiño ese público que pasou a propiedade privada. Realmente, despois de indagar, si vemos que o 22 de decembro de 2019 o camiño existía no catastro, pasaba pola fábrica ou a nave que hai ali, atravesaba a nave e aparece reflexado o camiño. Ao día seguinte desaparece, o sea, o 23 de decembro de 2019, digamos, faise efectivo ese cambio. E despois, seguía aparecendo como dous terreos, ainda que si no camiño, pero o 29 de 12 de 2020 xa o catastro recolle, digamos, un terreo único, sin o camiño ese público, ou digamos que era público. Entón, no pexón incluso aparece o camiño. Entón, quixéramos saber que si o Concello ten constancia desa situación, porque se dou, si fixo algo para solucionalo. Polo que vemos na prensa parece que non. Instou os veciños a que recolleran firmas, non sei para qué, pero cando o Concello creo que si ten competencias para facer algo neso, si realmente era un camiño público, unha pasantía de obrigatoriedade, digamos, de deixar aberta. O 20 do mes pasado vimos que aprobou por decreto da alcaldía a renuncia voluntaria da técnica de deportes. Usted non saber os motivos, si se poden saber, si son motivos, digamos, non persoais, e cales son as consecuencias que se vai a ter e se vai a repoñer ese posto. Despois, realmente hoxe vemos que os entidades deportivas critican. Realmente xa tiña preparadas estas intervencións e, pues alégrame que tamén se impliquen xa a hora de solicitar as súas demandas. Vemos que tamén as subvencións deportivas saíron a finais deste mes, volvemos aí tarde, cando antes se presentaba se abrían xa en xuño, xa se podían facer subvencións. É verdad que os clubs atópanse afogados, xa criticamos o tema da reducción este ano das propias subvencións, que se prometera que iban a volver aos 95.000 euros ou así. Non sei motivo por que se volve a sacar a subvención a estas alturas. Diríamos que para as próximas que saia antes, para que os clubs poidan tamén saber o que poden dispoñer para o seu deporte. Seguindo co deporte, o tema do Consello Local de Deportes, quedáramos en que volver a reunirnos, non só volveu a reunir o Consello, entón non sei como está esa situación.
Despois, o 25 de outubro tamén aprobou por decreto da alcaldía a renuncia dun auxiliar de policía. Gostaríamos tamén saber o motivo, se se pode saber, e se vai cubrir esa baixa ou se cubreu o que pasou con esa situación. Tamén nos gustaría saber como está a situación da praza dinamizadora do CIM. Creo que ainda non está contratada, non está coberta esa praza. E despois, bueno, dixen outro día na Mesa de Cultura, volvo a pedir o expediente da Torre Escuredo. Despois temos uns informes de intervención e urbanismo referentes ao auditorio que temos solicitado por registro dende o 3 de outubro, que pedimos que se nos remitiran, non se nos remitiron, os informes concretos. E tamén pediremos por registro a documentación das presentación esta que tivo aquí na Sala das Cunchas sobre a subvención esta de turismo, que se nos remitira ese documento, no que tampouco se nos remiteu. E despois, podo instalos a que revisen o pleno do mes pasado, do mes anterior, porque moitos rogos nos que sí que se me dixo que iban a actuar e siguen sin facerse nada. Camiño escolar seguro, entre outras cuestións. Sigue todo igual, cando se me promete que, bueno, sí que se vai a actuar e se vai facer algo. Entón, nada, queda así. Moi ben, moitas gracias. Señora Castro. Sí, moitas gracias. Miren, dentro do Partido Popular o que queremos denunciar é algo que saiu ademais hoxe en prensa, e a indignación dos distintos clubes deportivos que temos no noso concello. A verdade é que non entendemos, xa tivemos algunha conversación con representantes de ADM, e sinceramente non entendemos baixo ningún concepto a actitude que está a adoptar este goberno, tanto na figura do alcalde como na figura do concelleiro de deportes, que se ninguneen da maneira que se está facendo a toda esta xente. Lamentamos, francamente, como veñen facendo durante estos últimos anos, que vayan tarde mal e arrastro co tema das subvencións que teñen estos clubes, pero o fan nos clubes deportivos e o fan no que son o comercio e o fan a hostelería. O sea, non pode ser que en outubro estén sacando bases para este tema e, por suposto, faltan a palabra que lle deron a estos clubes, na que lle dixeron que solamente por un ano se iba a reducir ata, non me lembro ben se son dos 96.000 euros dos 75.000, e volven a repetir outra vez a baixada de aportacións que lle fan a estos clubes. E antes de que me digan que o COVID e que non houve actividade nestos clubes, a verdade é que insisto en que os clubes teñen gastos igualmente, e dentro do Concello pois non se lle está prestando a atención que se merecen. Nos consta que solicitaron ata en 3 ocasións unha reunión con vostedes e non houbo ningunha resposta pola súa parte, a excepción de casos puntuais como é que o que lle interesa para organizar o campamento de verán e o que é a gala de deporte cando habitualmente o fan. Polo tanto, pedirlle explicación sobre este tema, porque non pode ser que estén nun concello como que temos, son a cantidad de clubes deportivos que temos, que estén descontentos da maneira na que están. Eso por unha banda, e por outra banda preguntar cando se vai asfaltar o camiño de San Vicente, na zona, bueno, onde está, que baixa o río dos Ameiróns, desde, xa sabemos cal falamos, non? Porque é que a verdade é que está nun estado lamentable, e hai moitos vehículos que pasan por aí e non é de recibo que teñamos ese camiño así. Xa se está afectando tamén o outro lado, a baixada dende a zona do traseira ata Río das Ameirós, que xa empezan a ter boquetes, na zona do Ruxelo o mismo. O sea, dense unha voltiña por todos os camiños de San Vicente, que están en estado lamentable. Agora veñen as choivas e vamos a ter máis problemas aínda. Entón, hai que dar isto un poquinho, prestarlle un poquinho máis de atención.
incidir tamén que o camiño que baixa tamén ao destacamento militar, que xa o comentei aquí algunhas veces, está nun estado penoso. Aquí se me dixo que non era competencia do Concello, cousa que insisto que sí co é. Por lo tanto, é outra atención que temos que prestar, que ese camiño, oye, que é imposible baixar por ese traxecto, e ao fin e ao cabo hai moito movimento nese camiño tamén que compre ter atención. E nada máis. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Torres. Sí. Quixéramos saber cal é a situación actual da compra do edificio coñecido como Colexio das Monxas, se xa saben exactamente o destino final do mesmo e cando entreía en funcionamento con ese servizo que lle teñan destinado. Por outra parte, xa comentaron os meus compañeiros, pero quixéramos saber que o que pasou cun vial de baixada a Praia de Conroibo, que aparecía como público, que incluso se iniciaba como camiño do Padre Sarmiento, agora mesmo aparece incorporado a unha propiedade privada e pechado ao paso, sendo competencia municipal o acceso ás praias. Bueno, tamén nos facemos eco das queixas dos clubes deportivos, que, como ben se dixo, tarde mal e resto, sacamos as subvencións que son tan necesarias para o funcionamento dos clubes, e hai que lembrar que estes clubes fan unha labor de fomento do deporte entre os nosos nenos e nenas encomiable, facéndoos medrar con principios e con respeto, que é algo que hoxe en día é bastante necesario. Tamén detectamos que a estatua de Floreano situada na Praza de Arriba sofreu unha rotura que queremos pensar que por unha mala maniobra dalgún vehículo, dado que é unha das esculturas coas que os nosos visitantes máis interactúan. Vemos preciso que a súa reparación, por máis entendidas na materia, se non é polo seu propio autor, e do mesmo xeito que tamén se protexa para que se eviten os posibles golpes involuntarios por vehículos ou estar na entrada dun vial de acceso a garaxes. Falando en monumentos, tamén detectamos que o de Alexandre Bóveda, bueno, pues aparece así con unha mala imaxe de verdín, que non se leen as letras, a ver se podía decentar un pouco, incluso mellor as letras, pois destacalas con pintura. Creo que cando se colocou si tiña as letras pintadas para que se poida ver. Da miña parte nada máis. Ben, boa noite. Estou un pouco con voz tomada. Bueno, primeiro quería denunciar o baleirado total dos plenos por parte do goberno, donde só se truxo un punto obrigado, que foi a depuración contable, un punto totalmente intrascendente, e polo cal que os veciños saiban que este goberno é totalmente inútil a hora de traer cousas aos plenos. Ben, queríamos preguntar sobre o posicionamento do Concello ante pois casi o desenlace fatal que tuvo todo o tema do concurso da empresa da conservería Teneixé, coa conseguinte perda de 120 postos de traballo no Concello. Entón, se o Concello ten algunha solución, algunha proposta para estas 120 familias que se van a quedar sen o seu posto de traballo, ou simplemente como solución lle vai quedar a maleta e emigrar. Ligado tamén a isto, estamos constatando un alarmante descenso no censo municipal, e este Concello está en risco, durante o seu mandato, de baixar dos 10.000 habitantes, co prexuicio de perder categoría, de perder ingresos, e de pasar a ser un Concello máis irrelevante e menos capaz de ter menos autonomía e menos capacidades. E despois, bueno, este é un guiño, saudar aos heroicos espectadores do pleno, e vou facer unha mención porque
outro día me entero que hai xente que está moi interesada nos plenos do Grove, dos poucos espectadores, non? Entón quero saludar a Fátima e a súa parella, que é de onde nace o río Umia e onde nace o río Lérez. Curioso que haxa xente interesada pois nestes plenos tan aburridos e tan pouco trascendentes por parte de que o goberno tenos capados totalmente. Vale, pois moitas gracias. Moitas gracias. Compañeros, compañeras, se algún quere contestar, se non, trasladarei as respostas que se plantexaron, son moi xenéricas. Mirade, sí? Sí, señor Meis. E despois as seguintes, perdón, boa noite a todos e a todas. Só vou contestar a dúas, despois as seguintes pasarei bolas por correo electrónico. Vou vos a comentar da técnica de deportes, porque a verdad é que lle desexo mellor. Deixounos porque aprobou non, saleuñe outro traballo do que ela estudiou nun colexio. Desexoñe o mellor do mundo, a verdad que unha traballadora excepcional, ben por ela. E a outra auxiliar de policía local que terminaba contrato, creo que lle quedaban 15 días ou 20 días, creo que terminaba ahora o 6, uns terminan o 6 e outro o 14 de noviembre, que tamén chamaron de outro concello para unha plaza fixa, e dixo, entonces, eso, quedabanlle 20 días que iba a decir, ten que marchar. O siguiente, vos mando por correo electrónico, vos contesto. Vale. Moi ben, entón, respecto a o camiño de Xesteiriña, a baixada á praia de Conroibo, é certo que eso leva bastante tempo en discusión, é un camiño que está pegado a unha depuradora e ao aparcadoiro desa depuradora, e están os técnicos do Departamento de Urbanismo facendo un informe, un estudio da situación, porque sí que nos constaba que aí había como un camiño público, e un camiño público de moita polémica, porque sempre houve problemas porque pasa por esas dúas partes privadas, esos dous terrenos privados que ademais ten unha dedicación empresarial, e vámonos a estudiar, porque se de feito e constatamos como así pensamos que é público, lóxicamente teremos que facer os trámites para recuperalo. Despois, respecto ao que comentaba Esquerda Unida, os expedientes de Torres Curedo, expediente de auditorio, subvencións de turismo, mañán mismo ya as trasladarei por correo, pedireillas aos técnicos dos diferentes departamentos e lle pasarei todos estes expedientes que así solicita. Eu xa teño dado orden de que se trasladen, e en todo caso me ocuparei xa personalmente de que isto se traslade, porque temos os expedientes e non hai ningún problema en trasladarlo, faltaría máis. Tomamos nota da petición do Partido Popular sobre os asfaltados en San Vicente, moitos dos que aí traslada compartímolos. Temos falado xa co constructor da rúa da que falábamos, porque foi derivado dunha obra, hai que asfaltalo xa, non pode seguir así. Respecto ao que nos traslada o BNG, o Colexio das Monxas, primeiro, permítame que lles traslade o meu asombro por esta preocupación, cando no pleno anterior votaron en contra de levar adiante os cartos para a compra, para a modificación do crédito da compra do Colexio das Monxas. Por tanto, sinceramente, me sorprende, non? O mes pasado votan en contra e agora amosan unha preocupación importante. A compra, como ben saben, o período de exposición pública da modificación de crédito aprobado no pleno anterior rematou o venres pasado. É dicir, desde o venres pasado xa temos o crédito para acometer as condicións do acordo coas monxas para a súa compra, é dicir, o primeiro pago da mesma. Como ben saben e temos explicado en máis dunha ocasión, vaise facer 4 pagos, o primeiro o 70% do coste
e os outros 3 o 30% repartindo a 10% cada ano. Eso supón 700.000 euros de pago en este primer plazo, o cal, con modificación de crédito que vostedes votaron en contra, pois vamos a poder pagalo, e entonces a partir de aí completamos expediente, temos que ter o informe da Oficina de Urbanismo dando visto bo a informe do perito da tasación e a xustificación tanto xurídica do trámite para poder levar adiante cubrir todo o expediente e, polo tanto, pechar a compra. Certo é, bueno, me van a permitir que utilice a sabiduría popular que din as cousas de palacio van despacio. A mí me gustaría que isto todo fora máis áxil, máis rápido e máis concreto, porque necesitamos xa firmar, asinar ese contrato, facernos xa coa propiedade e empezar a traballar. Traballar para que? Pois xa tuvemos varias reunións de goberno e sobre todo o concelleiro de servicios sociales con diferentes técnicos e especialistas para poner en marcha a xestión dese inmoble que, como lle decía no pleno anterior, vai a ter un claro contido de servicios sociais para atender as demandas que o Grove necesita, demandas que van desde a atención aos maiores con un centro preventivo de enfermedades como Alzheimer, a usos de vellos tempos, e se somos capaces incluso, para o cual temos pedido unha reunión coa conselleira de Servicios Sociais, intentar ofrecerlle a Galescola ao consorcio pois unha ou dúas aulas para intentar que, alo menos temporalmente, mentras non se amplía a gardería do Grove, poder ofrecer máis plazas de 0 a 3 anos que estamos detectando que demandan moitas plazas de gardería. En definitiva, vai a ser un centro de actividade, de servicio, de atención en servicios sociais do máis amplio sentido do concepto, moi vinculado á terceira idade, ou polo menos ás persoas que necesiten por enfermedade e as familias que o necesiten por conciliación, e despois tamén para as edades de 0 a 3 anos. A partir de aí tamén pretendemos que ese espacio acolla a cantidade de actividades que ahora mesmo están espalladas por moitísimos locales do Concello de Grove, sala de xuntas, terceira idade, pabillón de deportes, actividades moi enfocadas á terceira idade, talleres de memoria, clases de yoga, clases de aeróbic e outras máis, e todo iso centralizado. En definitiva, queremos que o Colexio das Monxas sexa o gran centro social do Concello de Grove e que atenda a demanda que este Concello e os veciños e veciñas do Grove cada vez demandan máis, e como temos falado, que vai ser a área que máis creza nos próximos anos. O tema de Conroido xa o teño falado, como insisto, reitero, o Departamento de Urbanismo está xa facendo un informe para determinar a titularidade dese camiño, e se fora municipal faríamos o expediente para abrilo. Tomamos nota da estatua de Floreano para recuperar e do outro punto que trasladou. Señor Outeiro, a baixada do censo do Concello de Grove ben derivada da propia evolución da nosa vila. Eu teño dito en máis dunha ocasión, por certo, moitas das veces incluso con certo retranca por parte de algúns da oposición, se non todos, pero teño falado máis dunha ocasión. Hai que sentarse, analizar e claramente o Concello do Grove vai encamiñado nos próximos 5 ou 10 anos a ser unha vila eminentemente turística. Agora somos turística e algo máis, vinculado ao sector do mar, ao sector conserveiro e aos sectores de servicios derivados do turismo. Pero esta balanza pouco a pouco vai ampliando e o Grove vai a ser unha vila turística. As vilas turísticas xeran uns problemas importantes. Estámoslo a ver
nas grandes ciudades, con ese concepto que eu recoñezo que nunca me sale a palabra de xentrificación, ou como se chame, é dicir, a expulsión a expulsión dos veciños que viven nuns espacios ás aforas para reconvertir os inmobles pois, en apartamentos turísticos ou en oferta de pisos turísticos. No Grove non estamos en ese extremo, pero sí é certo que a deriva que levamos é que cada vez máis vamos a depender do sector turístico. Iso é malo ou é bo? Bueno, xa veremos. O que está claro que temos que ser conscientes que vamos a ese obxectivo, non obxectivo porque creo que nadie o marcamos, senón que vamos a ese punto. E o turismo ten cousas moi positivas, é gran xerador de emprego, xera moitísimos recursos económicos, pero ten outras cousas negativas, entre elas un traballo pouco estable, moi estacional, polo tanto moi dependente das temporadas de verán, e no Grove o que está levando é a un incremento paulatino dos alugueres. Eso todo que provoca que aquelas veciños, veciñas, parellas da nosa vila que queran vivir aquí, que queran alugar e que para eso teñen que ter un traballo máis menos estable, a día de hoxe hai que recoñecer que no Grove non se están dando esas condicións e polo tanto o Grove a xente que así está pois ten que moitos deles trasladarse fora do Grove en busca de traballos estables ou en busca de vivendas asequibles. Hoxe en día, a mí me ten trasladado máis dunha ocasión, outro día o Concelleiro de Servicios Sociales máis altos tiñamos unha reunión coa traballadora social do Concello do Grove e nos trasladaba ese problema, o problema da vivenda no Concello do Grove no sentido de que xa é difícil que algún propietario alugue 12 meses, pero xa non hai tanto como antes, e despois moitos das situacións é que moitas destas persoas que están dispostas a alugar sempre teñen un paréntese que é de xuño a setembro hai que deixalo o piso porque a rentabilidade que lle saco no verán é moito maior e directamente hai moitos que xa solamente adican os seus inmobles a alquilalos alugaros durante uns meses. Bueno, lógicamente, eso responde ás necesidades e á economía de cada un e á rentabilidade que cada un lle quera sacar. En definitiva, non digo que todo, pero sí creo que é unha parte importante que explica a baixada de descenso que temos. Outro, desde o ano 2010, que eu lembre, creo que foi o pico máis alto que tuvemos de poboación censada no Grove, con 11.300, 11.500, a día de hoxe que temos 10.500, o número de falecementos se mantivo constante entre os 95 e 105 falecementos todos os anos, cada ano, é que é algo que non varía, pero a natalidade está variando de unha forma que baixou a 50 de media de nacementos, 55-60, é certo que levamos 2 anos superando os 60, incluso este ano hai unhas estimacións que nos falan de 70-80, pero o saldo vegetativo fai anos que é negativo, polo tanto, eso derivado tamén da crisis de 2008-2012 coa emigración, moita xente sudamericana que estaba censada no Grove volveu aos seus países de orixe e xente que tamén vivía europeos que estaban aquí censados e que voltaron. E desde logo non somos alleos ao fenómeno de Galicia. O problema demográfico en Galicia, é xeralizado e todos o coñecemos e creo que ninguén estamos afastados delo. É unha preocupación? Sí, é unha preocupación seria, porque eso deriva de todo o demais, non? O pago de impostos, a financiación local, os ingresos, etc. E o volumen de servicios que temos que ofrecer cada vez é o mesmo ou máis. Polo tanto, sí, eu coincido en que a perda de censo é importante e é un problema que temos que atallar. Non sei hasta que punto temos capacidade municipal para elo, pero é un problema. E enlazo co outro punto. Bueno, pois o problema de Tennessee é un outro problema máis, no seu día pasou con Alfageme e outras veces pasa con outros, é dicir, a base industrial do Grove pouco a pouco vai perdéndose, a base industrial sí que nos dá unha estabilidade de emprego importantísima. Garavilla, Atullo, Tennessee
no momento álxido pode estar contratando a 900 personas entre os tres, 900 personas casi é o 10% da poboación censada. Non falo da poboación activa, da poboación censada. É unha barbaridade para unha vila como Grove, lóxicamente. Si falla eso, falla o demais. Ademais, todos coñecemos a estrutura familiar que nos dice que son un complemento na renta ou unha suma da renda pois das unidades familiares, non? Agora ben, que opinión teño? A opinión que teño é a que todos podemos ter. Hubo un concurso de acreedores e hai unha xuíza que acaba de tomar unha resolución. A partir de aí, que vamos a opinar? Pois esperemos que o novo propietario de Tennessee teña un proxecto de viabilidade de negocio no ámbito conserveiro que permita manter os postos de traballo. Eu hasta onde sei, porque ás veces, e non podo falar moito porque non teño toda a información, pero hasta onde sei, me estuve informando estes días e espero esta semana incluso ter unha reunión onde se me poda informar máis, porque nós non estuvamos nin personados en este proceso, lóxicamente, partindo da base que son decisións empresariais, pero hasta onde sei, as 14 traballadoras que se fala ahora é durante o período de obras que o propio empresario que ahora mismo se acaba de adxudicar a propiedade vai a realizar para acondicionar ao seu plan de negocio a empresa, e a partir de aí o compromiso dese empresario de incrementar as contratacións a posiblemente volver a chegar ao nivel de 100 empregados estables que ten Tennessee. Hai que confiar en elo. Por outra parte, creo que o proxecto gañador, non iba a dicir gañador, o proxecto que a Suiza lle dou a resolución era o que máis investimento aportaba, creo que máis de 3 millóns de euros respecto aos outros. Son os datos que conto, non teño ningún posicionamento. O único posicionamento que podo dicir é que confío que o novo propietario teña un proxecto viable de negocio e que desde logo valore claramente a estabilidade do emprego, porque o Grove necesita moito. A partir de aí, colaboración absoluta deste Concello para facer viable o seu proxecto e permitir que Tennessee volva a ser unha empresa viable, rendable e que xere emprego, que creo que é o que queremos todos. A partir de aí, pouco máis podo facer, un pouco máis podo decir, podei ter a miña opinión personal, pero políticamente, eu desde logo políticamente teño moi claro que non corresponde a política meterse nas decisións empresariais, non corresponde. Ningún de nós ten capacidade para meterse nas decisións empresariais. Temos que facer todo o posible para establecer un marco onde as empresas se podan desenvolver xurídicamente, económicamente, cunha certa certidumbre e cunhas certas garantías. Eso sí que é un traballo político, e garantir a inversión en ámbitos novos de tecnoloxía e en enerxías, etc. A partir de aí, decisións no día a día na conta de explotación e nos beneficios das empresas. O político que se intente meter aí creo que se está confundindo e tería outro nombre, pero desde logo eu non vou por aí por eses ámbitos. Por lo tanto, colaboración, e eu sí que é certo que teño solicitado a algunhas persoas que igual poden ter contacto con o novo empresario o interés que teño por ter unha xuntanza con el e podernos sentar nunha mesa e poder falar do proxecto de futuro para Tennessee, que teña moita sorte e sobre todo que teña un proxecto serio, viable, que teña rentabilidade económica, empresarial e por suposto que xere todos os postos de traballo posibles e incluso que os incremente, non? Porque o que sí que nos preocupa ao goberno lóxicamente son os traballadores, pero principalmente as traballadoras mayoritarias de Tennessee. Respecto ao orde do día, bueno, o orde do día, como ben sabe, o goberno ten delegado na Xunta de Goberno local a maioría das súas competencias, que aí é onde se toman casi todas as decisións de xestión, e lle convido que revise as actas das Xuntas de Goberno local e verá a cantidade de actividade que xera este goberno no día a día e na semana a semana e no mes a mes. Aí se dará conta da cantidade de proxectos e de decisións que tomamos semanalmente os membros deste goberno. Creo que, algunha cuestión queda pendiente de contestar, como dicía o meu compañero de deportes, que así serán trasladadas. Non habendo máis puntos que tratar, levantamos a sesión deste pleno. Gracias.